Bo día. Bo día a todos e a todas. Antes de comenzar o pleno e de acordo cos portavoces imos a guardar un minuto de silencio para manifestar as nosas condolencias ás familias e seres queridos das vítimas do accidente ferroviario de Adamuz. En Galiza sabemos tamén da dor que causa un siniestro como o que ocorreu onte en Andalucía. Todo o noso apoio e solidaridade. Empezamos o pleno ordinario de xaneiro de 2026. O primeiro punto do día, a aprobación do borrador da ata da sesión ordinaria 15 de 12 do 25. Algúnha intervención? Se non hai intervencións, apróbase por unanimidade do pleno da corporación. E pasamos á parte resolutiva. Punto número 2, honras e distincións, concesión dos premios Cidade de Pontevedra 2025 nas súas dúas modalidades. A, persona física, B, persoa xurídica, asociación ou colectivo. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Integración Sociocultural en sesión do día 13 de xaneiro de 2026, actuando como xurado cualificador dos premios Cidade de Pontevedra 2025, acorda por unanimidade propoñer para a súa aprobación polo órgano competente a candidatura de persona física a Fernando Pintos Pereira e a persoa xurídica polo Correo do Vento SC. Moitas gracias, señor presidente. Moitas grazas, señor secretario. Señor Gómez Unqueira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días. Propónse conceder, como acaba de dicir o secretario, os premios Cidade de Pontevedra deste ano 2026 na categoría de persoa física a don Fernando Pintos Pereira, que acaba de deixar de ser presidente da comunidade de Montes en Mancomún de Salcedo, e para quen a súa veciñanza polo traballo que fixo ao longo de todos estes anos propuxo que sexa nomeado presidente de honra. Só este recoñecemento da veciñanza da parroquia de Salcedo a un home que leva feito un traballo incansável polo seu monte durante tantos anos e polos dereitos da súa parroquia debería ser facelo merecedor do premio. Mais que, ademais, como decía, Fernando Pintos manifestouse sempre como un defensor dos dereitos de Salcedo, do seu monte, dos seus veciños, da súa parroquia, e, por ende, de todos e todas nós, converténdose nun exemplo, desde, por exemplo, o seu labor incansável pola defensa do monte frente a unha expropiación de facto como era a situación que tiña a Abrilat. A partir de aí, desde a presidencia da Comunidade de Montes, conseguiu convertir o monte de Salcedo nun monte productivo, cheo de planta autóctona e a día de hoxe libre de, por exemplo, prácticamente libre de eucaliptos, pero ademais é un monte que ten aproveitamento forestal, que é económicamente sustentável, e no que se leva feito un traballo de recuperación patrimonial inmenso.
Ademais, Fernando Pintos é unha figura imprescindível na colaboración con este Concello que tería feito que algúns proxectos nos que o Concello estivo implicado serían imposibles e que non son proxectos menores, dende a recuperación de muiños como os do río Batán, o roteiro de Salcedo no Tempo, o parque infantil, a Casa Verde de Cabanas, o campo de fútbol, como digo, serían imposíveis sin a súa figura e, polo tanto, é completamente merecedor deste premio. Igual que merecedor é polo colectivo artístico e creativo polo Correo do Vento, que a día de hoxe é xa unha figura imprescindível na historia da cultura do noso país. E é por varios motivos. En primeiro lugar, por faceren un traballo en equipo. A creación cultural de alto nivel como a que o Polo Correo do Vento realiza adoita ser un traballo individual e eles, Enrique Mauricio e Carlos Taboada, non só foron quen de crear sempre colectivamente, sino de incorporar máis persoas ao seu traballo. Pero, ademais, son merecedores pola materia prima que utilizan para a súa creación artística. En primeiro lugar, a cultura galega, tamén a memoria do país e, por suposto, os valores de respecto, de progreso e de solidariedade que transmiten constantemente ao público que eles escollen para as súas creacións, que non son outro que as crianzas, as nenas e os nenos, primeiro de Pontevedra e despois de toda Galiza, demostrando que para o público infantil pódese facer cultura de altísimo nivel. Neste ano, ademais, é especialmente emocionante poderlle dar o premio Cidade de Pontevedra polo Correo do Vento, dado o pasamento de Charlie, que demostrouse unha figura, como dixen antes, imprescindível na cultura galega, que ninguén sabe como vai poder ser sustituída. Quero, ademais, facer expresos os agradecementos, entendo que de todo o pleno, ao xurado, especialmente ás persoas que se suman e que non son membros desta corporación, e tamén aos grupos municipais polo esforzo que todos fixemos para achar unhas candidaturas que traemos hoxe aquí de consenso. E, por suposto, parabéns aos premiados por estar nomeados ou por recibir este premio Cidade de Pontevedra. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Se non hai intervencións, sométese ao punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 25. Apróbase por unanimidade. Falta un. Bueno, por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 3. Proposta de aprobación definitiva do proxecto de modificación puntual do Peprica para a recuperación da antigua Casa Reitoral de San Bartolomeu, sita na rúa Don Filiberto número 5, no que atinxe a modificación da ficha 450/12 e troco de delimitación do polígono P1 Horta do Cura. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, en sesión que tuvo lugar en data 7 de xaneiro de 2026, ditaminou favorablemente por unanimidade a proposta de aprobación definitiva do proxecto de modificación puntual do Peprica para a recuperación da antigua Casa Reitoral de San Bartolomeu, sita na rúa de Don Filiberto número 5, no que atinxe a modificación da ficha 450/12 e troco de delimitación do polígono P1 Horta do Cura, formulada pola entidade Rogina Instalacións SL Estudio. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Oubiña Piai, ten a palabra. Vai. Agora sí que a teño. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e máis a todas. O asunto que sometemos hoxe á consideración deste pleno é, como ben dicía o secretario, a aprobación definitiva da modificación puntual do Peprica, referida concretamente á recuperación da antiga Casa Reitoral de San Bartolomeu na rúa de Don Filiberto e o seu axuste co polígono coñecido como Horta do Cura.
A orixe deste expediente reside no interese público de protexer e poñer en valor o noso patrimonio. Os estudos históricos e arqueolóxicos revelaron a existencia de estruturas e ruínas na parte traseira da antiga reitoral que non estaban recollidas nin protexidas no PEPRICA vixente. O obxectivo desta modificación é, por unha banda, adaptar a ficha do catálogo á realidade física, permitindo así a rehabilitación integral do conxunto e asegurando a súa conservación e preservación, e, paralelamente, resolvese a delimitación definitiva entre a reitoral e o polígono da Horta do Cura, co que podemos continuar na tramitación do estudo de detalle para toda esa zona. Con isto, estamos a protexer legalmente as estruturas históricas e ruínas da antiga reitoral que o PEPRICA vixente ignoraba e que corrían perigos en esta catalogación, así como a asegurar que a Horta do Cura vai manter a súa identidade como pulmón verde no centro histórico. Esta modificación conta, ademais, con todos os informes sectoriais favorables, incluídos os de Costas, Aviación Civil, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e Dirección Xeral de Urbanismo da Xunta. Foi, ademais, un proceso dialogado, pois durante a tramitación presentáronse alegacións por parte de propietarios extremeiros que eran a respecto da volumetría das edificacións. Estas alegacións foron estimadas, axustouse o proxecto para garantir que se respecten as alturas e a integración coa contorna, tal e como solicitaron os veciños. Polo tanto, en resumo, aprobamos hoxe aquí un documento que emenda erros do pasado, que protexe o patrimonio que estaba oculto, que saiu á luz e que conta co visteprace de todas as administracións e coa conformidade municipal técnica. Por isto, polo exposto, solicito o voto favorable aos grupos para dar luz verde definitiva a esta recuperación patrimonial. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Ubiña. E hai algunha intervención? Non hai intervención, sometemos, polo tanto, o asunto a votación. Votos en contra, ningún, abstencións, ninguna, votos a favor, 24, apróbase por unanimidade. Punto número 4, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao Plan Xeral de Ordenación Municipal. O señor secretario ten a palabra para o dictamen. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, sesión que tuvo lugar o 17 de xaneiro de 2026, dictaminou por maioría de 4 votos os 4 concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e con 3 votos en contra dos concelleiros dos concelleiros do Grupo Municipal do BNG e coa abstención dos 2 concelleiros do Grupo Municipal do PSG e PSOE, dictaminou favorablemente a proposición relativa ao Plan Xeral de Ordenación Municipal formulada polo Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas gracias, señor presidente. Moitas grazas, señor secretario. Señora Pardo Pumar, ten a palabra. Muchas gracias, alcalde. Buenos días a todos. Quiero que mis primeras palabras sean para trasladar todo nuestro apoyo a las familias de todas las víctimas de la tragedia ferroviaria, así como para esperar la pronta recuperación de los heridos, trasladar el apoyo y solidaridad, por lo tanto. Dicho lo cual, el 3 de octubre de 1989, hace 36 años y 3 meses, se aprobaba por el Pleno de este Ayuntamiento el hoy denominado Plan General de Ordenación Municipal, con el voto en contra del señor Lores, para quien la ejecución de dicho plan, entre otras cosas, haría que en el centro de Pontevedra, y abro comillas, no veamos el sol nunca más. Quien pronunciaba esas palabras, quien se comprometía en ese pleno de 3 de octubre de 1989 a modificar, si algún día llegaban al Gobierno, el Plan General de Ordenación, en aquel momento urbanística, quien se presentaba a las elecciones de 1999, las que le llevaron a la alcaldía de Pontevedra con la promesa de la redacción inmediata y urgente de un nuevo PSOM, incorporándolo en su programa electoral, hoy es el máximo defensor de aquel Plan General de Ordenación Municipal que consideraba que era negativo para Pontevedra, que impediría que en nuestras calles se viese el sol y que iba a macizar el centro de la ciudad. Qué hipocresía, señor Lores. Pero sigamos repasando. En 2004 se inician los trámites para la elaboración de un nuevo Plan General de Ordenación Municipal que iba a diseñar la Pontevedra del siglo XXI por el módico precio de 1 millón de euros adjudicado a la empresa
consultora galega. Aquel borrador acabó por decisión unilateral del BNG y por su sectarismo cerrado a cal y canto en un cajón y el dinero de todos los pontevedreses tirado a la basura, obligando a Pontevedra y a los pontevedreses a permanecer anclados en un plan del siglo pasado que no responde a la realidad social y económica de la Pontevedra de nuestros tiempos, donde el principal problema hoy en día es la vivienda. Su inacción, la del BNG, impide planificar la Pontevedra del mañana, generando una gran inseguridad jurídica a los ciudadanos y a los profesionales del ramo. El Ayuntamiento, por Ley de Bases, artículo 25, tiene competencias directas en materia de vivienda. Por eso les acuso de que en el rural quien hereda una finca de sus padres no pueda construirse, o de sus abuelos no pueda construirse una casita. Les acuso de impedir el desarrollo industrial de Pontevedra por un único motivo, su sectarismo. Les acuso de renunciar a la autonomía urbanística de Pontevedra, de usurpar la democracia urbanística a nuestros vecinos, impidiendo a los pontevedreses la participación en el diseño de nuestra ciudad. Les acuso de no adoptar ninguna medida para incentivar la rápida y masiva construcción de viviendas asequibles que pueda solventar el problema de la vivienda que padece en este caso nuestra ciudad. Quien decía en el 89 que permitir la construcción de edificios en el centro de Pontevedra de bajo y 5 alturas, tal y como consta en el acta de 1989, haría que Pontevedra nunca más viese el sol, es el mismo que ha permitido que en la ribera del río haya más de 7 alturas. ¡Qué cinismo! Creo que hay muchas explicaciones que dar. En 2013, el Parlamento de Galicia, ante la pasividad del BNG, aprobó una proposición de ley por la que se instaba al Concello de Pontevedra a relanzar su planeamiento municipal. ¿Qué hicieron ustedes? Nada de nada. Y en 2016, hace 10 años, cuando se constituyó la Comisión Especial para un nuevo Plan General de Ordenación Municipal, que concluyó en su informe que era urgente e imprescindible que Pontevedra contase con un nuevo Plan General, ¿qué hicieron ustedes? Nada de nada. Les voy a dar 10 razones por las que desde el PP creemos que un nuevo Plan General es necesario. No solo necesario, sino vital para nuestra Pontevedra. Primero, porque un Plan General de Ordenación Municipal actualizado se adaptará y responderá a las nuevas necesidades y a la realidad social, económica e industrial de nuestra ciudad. Porque un nuevo Plan General otorgará seguridad jurídica a los ciudadanos, a los operadores implicados y a la propia Administración, con herramientas e instrumentos técnicos adecuados que garanticen que Pontevedra es un buen lugar donde implantarse. Porque un nuevo Plan General dará a Pontevedra la tutela y la dirección urbanística de su planeamiento municipal. Porque cuando todos los colegios profesionales implicados, sin excepción, llevan décadas reclamando un nuevo Plan General, es porque este es necesario. Porque un nuevo Plan General de Ordenación Municipal reactivará la actividad comercial y atraerá inversiones potentes para Pontevedra, ayudando a los emprendedores a implantarse en nuestra ciudad, dotándolos, eso sí, de herramientas que agilicen y flexibilicen la burocracia urbanística. Porque un nuevo Plan General de Ordenación Municipal garantizará un desarrollo urbanístico ordenado. Porque un nuevo PESON permitirá ampliar el suelo urbanizable y reconocer el urbano consolidado, de modo que permita desarrollar los ámbitos de un modo acorde a la realidad existente tras más de 36 años de parón urbanístico. Porque un nuevo Plan General facilitará poder construir viviendas más asequibles, accesibles y eficientes. Porque un nuevo Plan General facilitará la fijación de población en el rural, haciendo que el rural pontevedrés deje de ser el gran olvidado de este ayuntamiento. Y décimo, porque un nuevo Plan General será el reflejo de la Pontevedra del mañana. No podemos planificar la Pontevedra del 2050 con un plan del año 1989. Ustedes mismos lo reconocieron durante muchísimos años. Por todos estos motivos es por los que pedimos que se inicie la tramitación de un nuevo Plan General para diseñar la Pontevedra del mañana, porque ese plan del 89 ya está agotado.
fue además aprobado con una realidad poblacional totalmente diferente a la actual, con unas características económicas e industriales en nada comparables con las actuales y con unas necesidades total y absolutamente diferentes. Un plan, el del 89, que nació para una duración de 8 años. Por ello, el nuevo Plan General debe ser un punto de partida para un planeamiento que permita dar respuestas rápidas y eficaces, que permita desarrollar un urbanismo moderno e integrador, pero sobre todo que permita dar respuesta a las principales necesidades actuales y retos que se nos presentan en materia de vivienda, mediante el incremento de oferta de la misma, atracción e inversión de talentos, simplificando, entre otras cuestiones, la burocracia, también a los retos económicos o de espacio público. También planteamos que se cree una mesa de trabajo con todos los agentes implicados, reforzar los servicios de urbanismo o también, para reducir la burocracia, la normalización de la SECON. Por eso les pido su voto a favor de esta moción. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Pardo. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas, e tamén, desgraciadamente, vaya por diante no inicio da nosa intervención a nosa solidaridade e o noso apoio con todas as víctimas do accidente ferroviario que padecemos onte en Córdoba, e todo apoio aos responsables políticos, técnicos e os servicios públicos que están e que seguen ali a traballar sobre o terreo. Con respecto a esta moción que trae o Partido Popular a pleno, eu creo que a postura do Partido Socialista é clara desde hai moitos anos e é favorable á aprobación dun novo Plan Xeral de Ordenación Municipal no Concello de Pontevedra. Defendímolo sempre que tivemos oportunidade coa nosa posición política neste pleno, incluso, e me vou remontar ao ano 2015, levando a iniciativa, presentando unha moción neste pleno, no 18 de agosto do ano 2015, na que se instaba precisamente a creación dunha comisión especial para o estudio de redacción e impulso do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal en Pontevedra, despois de que o mesmo pleno aprobase a creación dunha subcomisión que por cuestións legais non foi posible, e finalmente esa moción do Partido Socialista foi asumida polo resto de grupos políticos, excepto o BNG, e se presentou unha iniciativa conxunta que fructificou na creación desa comisión especial o 30 de outubro do ano 2015. Non avanzamos nada desde aquela. Os argumentos para rexeitar e para paralizar o Plan Xeral de Ordenación Municipal por parte do Goberno seguen sendo exactamente os mesmos, e as necesidades da cidadanía seguen tamén sendo exactamente as mesmas, co agravante de que pasaron xa 11 anos e persistimos neste erro e neste problema durante 11 anos. Incluso das tres cuestións que o BNG argumentaba para paralizar o Plan Xeral de Ordenación Municipal, unha delas afortunadamente se ten resolta. Vou recordar que eses tres argumentos que, segundo o BNG, impedían a redacción e continuar cos traballos dese novo Plan Xeral de Ordenación Municipal eran, en primeiro lugar, que se reducía a edificabilidade prevista no borrador de plan elaborado no término municipal de Pontevedra, eso segue vixente. En segundo lugar, que se cualificaba como chan industrial a parcela de Ence El Nosa en Lourizán, e, en terceiro lugar, que se incluía como equipamento público os terreos de Montecarrasco previstos para a ubicación do novo hospital de Pontevedra. O de Montecarrasco, afortunadamente, está despexado, xe xa estamos construindo e espero que a piques de inaugurar o novo hospital de Montecelo, por tanto, ese erro do Partido Popular e da Xunta de Galicia xa foi enmendado. Quedarían vivos os outros dous argumentos. O de cualificar como chan industrial a parcela que ocupa Ence El Nosa. Nós, evidentemente, tampouco estamos de acordo en que se xa chan industrial, tampouco estamos de acordo en que Ence El Nosa estea ubicada en Lourizán. O problema é que non temos capacidades do Concello de Pontevedra para decidir se eses terreos son industriais ou non son industriais, e independentemente do que pensemos, eses terreos están xa decretados como supramunicipais pola Xunta de Galicia e, por tanto, independentemente do que queramos poñer no noso Plan Xeral de Ordenación Municipal, é a Xunta de Galicia a que ten competencias para decidir que é o que pasa neses terreos. Si algún día o Partido Socialista goberna na Xunta de Galicia outra vez, que espero que sí, máis pronto que tarde, pois poderánse tomar decisión sobre eses terreos, pero non a través do Plan Xeral de Ordenación Municipal, que non é a fórmula legal para poder facelo. E, en terceiro lugar, a reducción de edificabilidade. Bueno, isto é certo, pero a análise que se fai por parte do concelleiro César Mosquera, neste caso, nós non a compartimos, non? Bueno, falábase esta semana na prensa de que o novo Plan Xeral de Ordenación Municipal reduciría a metade
o crecemento previsto no Plan Xeral de Ordenación Municipal. Iso, sencillamente, non é certo. A proposta que se facía nese borrador inicial de novo Plan Xeral de Ordenación Municipal por parte do Concello era incrementar nos próximos 20 anos entre 20 e 26.000 vivendas en Pontevedra, e a Xunta de Galicia o que lle exixa ao Concello de Pontevedra naquela resposta que lle deu inicialmente era reducir esas 20 e 26.000 vivendas, reducir 5.000 vivendas, é dicir, deixalo en torno ás 21.000 vivendas novas no conxunto de Pontevedra. Por tanto, unha disminución que está lonxe de ser do 50%, que pasan todos os concellos que, obviamente, cando lle remiten á Xunta de Galicia unha proposta de novo Plan Xeral de Ordenación Municipal, remiten sempre unha proposta de máximos e que, posteriormente, pois, se negocia coa Xunta de Galicia e se chega a un punto de entendemento. En todo caso, nin ese intento de negociar coa Xunta de Galicia se fixo porque directamente se decidiu no ano 2015 deixar o plan de ordenación municipal, ese borrador, nun caixón. E, por tanto, estas razóns que se esgrimiron non existen e, en cambio, seguimos padecendo as consecuencias de non ter un plan xeral de ordenación municipal en vigor, nas que profundizarei na segunda parte da intervención porque se esgotei o tempo xa. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Ben, a cantidad de imprecisións e de tergiversacións que acabo de escoitar, obviamente, nin en 5 minutos, nin probablemente en 50, dera tempo a aclarala. Vamos por partes. Primeiro, creo que ninguén, polo menos polas declaracións públicas, discute que este goberno, os sucesivos gobernos desde o ano 99, son un exemplo de xestión urbanística. Creo que o urbanismo de Pontevedra ninguén o discute. Vale, abertamente. Todo o mundo se apunta que non, se eu estou de acordo co modelo urbano, faltaría máis, sí, pero cada vez unha zancadilla a ver como se tumba. Vale, primeira cuestión. Segunda cuestión. Resulta que foi unha decisión sectaria e unilateral. Foi unha decisión adoptada en Xunta de Goberno na que estaba o teniente alcalde, señor Louro, que levaba urbanismo. Vale? Por lo tanto, non foi ningunha decisión ni unilateral do BNG. O que pasa que, cando un leva eso e se empeza a enterar do que realmente hai, pois probablemente cambie toda unha serie de prexuizos, de ideas que trae de fora que non teñen nada que ver coa realidade. Esa é a cuestión. Ben, basicamente a moción que di dúas cousas, que con novo pexón vamos ser todos felices e vamos a comer perdices. Vale, por un lado. E por outro lado, que a xestión urbanística de tramitación do Concello de Pontevedra é un verdadeiro desastre que hai que arreglar. Ben, a segunda parte, simplemente, vou a solucionar rapidamente cun par de datos, verdad? Hai anos que non hai ningún trámite, ningunha licencia que reclame o silencio positivo que sea aos 3 meses. Vale. Por lo tanto, ou ben se lle require, ou ben se lle resolve, ou ben antes dos 3 meses. Vale. Porque senón reclamarían o silencio positivo. Que ten sucedido en outras épocas. Agora, non. Vale. Pola contra, resulta que permiso de aguas de Galiza para o polígono do Vao. 2 anos po informe. 2. Vale. Permiso, quer dizer, autorización de patrimonio para os edificios centrais. 10 meses. 10 meses. E podíamos seguir ansou. Polo tanto, quer dizer, a culpa é de Lores, que é a felicidade do PP. A culpa é de Lores. O sea, que se entra aquí un expediente que resulta que patrimonio tarda 2 anos en resolver e o Concello tarda 2 meses en resolver, a culpa é de Lores por culpa de patrimonio. Vale. Por exemplo, o edificio de Virxe do Camiño, polo Camiño de Santiago. Cantos anos leva parado? Para, ao final, facer o inicialmente. Senón, ben o tempo. Non foi por culpa do Concello. Deixemos isto e vamos á seguinte parte. Vamos a ver. Eu lamento moito que ustedes non se teñan leído nin un nin outros o informe que emitou a Dirección Xeral de Urbanismo ou a proposta de plan de Pontevedra. Está ali, poden coller o expediente cando queiran. Nin se teña leído o regulamento de Pontevedra.
Este goberno sí, por mellorar o urbanismo de Pontevedra, porque quería que podía melloralo, intentou facer un plan. Agora, non é certo. As vivendas que se propoñían no plan é 30.045, repito, 30.045. Vale? Non foron 24.000 nin 22.000. 24.000 son as que hai no actual plan. E sobre iso obligaban a reducir. Acaba o meu tempo, simplemente un dato. Plan de urbanismo de Vigo 2008. 116.000 vivendas, capacidade para 116.000 vivendas novas. Plan de urbanismo de Vigo ano 2025. Capacidade que autorizou a Xunta, 51.000. Menos da metade. Non estamos falando de teorías, estamos falando de resolucións administrativas publicadas no DOGA ou no BOP. Esa é a realidade. O sea que a realidade sería todo o contrario do que din, sería que se algún de ustedes comprou, por exemplo, un único rival unha parcela e coxa edificable, o risco de que se facemos un plan e deixe de ser edificable sería elevadísimo, non un pouco elevado, elevadísimo. Está no informe do 2010. Léano e non sigan repetindo mantras que non teñen nada que ver coa realidade. Está no regulamento de planeamento a lei do solo do ano 16. Léano. E non veñan falando de oídas aquí de cousas que, francamente, pois pouco teñen que, pouco teñen que ver coa realidade. Unha réplica deste. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señora Pardo Pomar, se me pon. Señora Pardo Pomar, ten a palabra. Sí, muchas gracias. Bueno, lo primero, agradecer el voto a favor que ha anunciado el Partido Socialista. Dicen que su postura siempre ha sido la de aprobar un nuevo plan general de ordenación municipal, pero yo les recuerdo que ellos también han estado en el Gobierno, por ejemplo, del 2019 al 2023, y en ese periodo de mandato aquí se presentaron unas alegaciones por quien era concejal, Pablo Fernández, si no recuerdo mal, a la ordenanza de movilidad. Entre esas alegaciones lo que se pedía era el desarrollo y elaboración de un nuevo plan general de ordenación municipal y ustedes votaron en contra. Por lo tanto, cuando han tenido posibilidades o capacidad de gobierno y de poder ejecutar cuestiones, no las han hecho. Entonces, alguna responsabilidad en este caso también tienen. Si bien les agradezco que en este nuevo mandato vayan a votar a favor de que se elabore un nuevo plan general de ordenación municipal. Con respecto al señor Mosquera, miren, ustedes siempre, absolutamente siempre, cuando se inició la elaboración del plan de 1989, manifestaron su posición contraria. Ese plan era terrorífico, sí, porque está en el acta del Pleno, que me lo he leído concienzudamente, más lo que anunciaron posteriormente lo tenía aquí, quería sacarla. Cuando se iba, en el acta están las declaraciones perfectamente transcritas del señor Lores de lo que opinaba con respecto a este Plan General de Ordenación Municipal del año 1989. Aquello era un desastre y ahora resulta que es que ustedes se aferran al mismo. Este plan también califica como suelo industrial los terrenos de ECE. ¿Cuál es el verdadero motivo por el que ustedes no quieren hacer un nuevo Plan General de Ordenación Municipal? Explíquenlo. Digan el verdadero motivo. Usted simplemente, cualquiera que manifiesta una posición contraria a lo que ustedes deciden en urbanismo, resulta que es que no se ha leído, no sabe, hablan de oídas. No, sí hemos leído. Y es necesario y lo reclaman todos y cada uno de los colegios profesionales. Yo, desde luego, soy licenciada en Derecho, soy abogada, creo que sabrá mucho más que yo un colegio profesional de arquitectos o un colegio profesional de aparejadores respecto a las necesidades, sí o no, de un plan general de ordenación municipal. Entonces, aquí Moreda, que también es arquitecto, no sé, pues a lo mejor quiere que sigamos anclados en el plan general de ordenación municipal del año 1989, en lugar de tener una propia autonomía urbanística y que sea el ayuntamiento, en cumplimiento de lo que establece la ley de bases, quien pueda organizarlo, porque ahora ustedes van a través de los PIA. ¿Sí o no? ¿Estoy mintiendo? ¿Sí o no? No.
es así. No hay autonomía urbanística en el Ayuntamiento de Pontevedra y la responsabilidad es suya. No es que yo sea feliz echándole la culpa a Lores, no, yo sería feliz teniendo una Pontevedra abierta y no cerrada por su sectarismo, porque ustedes anteponen su ideología, porque odian la catalogación como suelo industrial, a que Pontevedra se abra, a que Pontevedra crezca y se desarrolle industrialmente. Antes Pontevedra era capital comarcal, venían de todas partes. ¿Y ahora qué hacen ustedes? Es que lo tenía aquí. Si quieren venir a Pontevedra, oigan, no traigan el coche, no vengan. ¿Pero esto qué es? Planeen y hagan cosas para que pueda haber parking. Esa es mi opinión. Y espero en su réplica que diga el verdadero motivo por el que no quieren un nuevo Plan General de Ordenación Municipal que ustedes tanto reivindicaron. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Pardo Pumar. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Un pequeno apunte inicial, señora Pardo. O Partido Socialista sí, sempre apostou por ter un plan xeral de ordenación municipal novo en Pontevedra. A última vez que o Partido Socialista tivo as competencias de urbanismo no goberno municipal foi co concelleiro Antón Louro, que foi precisamente o que intentou impulsar ese borrador inicial do Pexón, logo paralizado pola concelleira Carme da Silva cando levaba as competencias de urbanismo, e formou parte sempre das negociacións que dun ou outro xeito mantivemos co goberno municipal e nas que é evidente que é un dos asuntos nos que non estamos de acordo e nos que non nos entendemos ou non compartimos visión de cidade, pero iso é normal porque somos grupos políticos diferentes e forma parte da normalidade democrática. En todo caso, nos seguiremos traballando e teimando para conseguir ese novo plan xeral de ordenación municipal. Fundamentalmente por 6 razóns, non, que xa tamén foron debatidas en moitas ocasións, porque é un traballo no que se levan xa investido perto de 800.000 euros do Concello de Pontevedra, que teñen que ter algunha fin e que teñen que ter e proseguir a súa senda para chegar a bo porto, porque efectivamente somos a capital de provincia de Galicia e das cidades galegas, xa non son capital de provincia co plan xeral de ordenación municipal máis antigo, e sobre todo porque hai dúas cuestións, eu creo que 3 fundamentais, non? Primeiro, a falta de solo. A falta de solo industrial que estamos vendo. Agora espero que teñamos solo industrial gracias a ese acordo con Zona Franca de Vigo, pero vamos ter que tramitar unha modificación puntual do plan xeral de ordenación municipal para atopar e cualificar ese solo, perdendo pois 1 ano, 2 anos ou o que nos leve esa modificación puntual, cando se tivésemos un plan xeral de ordenación municipal nos aforraríamos ese tempo. Pero tamén temos falta de solo para a vivenda, porque si ben é certo que hai que reducir sobre esas vivendas previstas inicialmente no borrador do plan xeral de ordenación municipal, tamén é certo que ter un plan antigo como o que temos fai que, por exemplo, nas parroquias non teñamos prácticamente ningún metro cuadrado libre de suelo de núcleo rural, que é o suelo urbano para que nos entenda todo o mundo nas parroquias, o que nos permite construir con licencia directa, e non o temos simplemente porque non temos o plan xeral de ordenación municipal adaptado á lei do solo, co cal si estamos estrangulando o crecemento das parroquias, estamos estrangulando o crecemento e o asentamento e a construción de nova vivenda nas parroquias e no rural do Concello de Pontevedra, cando na zona urbana realmente os soares que de licencia directa que están disponibles pois están prácticamente esgotados, non? E esa reducción de vivenda, bueno, vostede atribúe a que é unha reducción de vivenda en chan que xa neste momento permite construir. A Xunta de Galicia non lle di exactamente onde teña que reducir a vivenda, vostede decide, e pode ser en chan que estea previsto convertilo en urbano, que a día de hoxe non seña urbano, ou pode ser en chan que efectivamente xa sexa urbano neste momento. Hai un desfasamento cartográfico que presenta problemas constantes para os técnicos municipais e hai unha inseguridade xurídica a hora de dar cada licencia, porque aínda que a vostedes e a nós non nos gusta a lei do solo de Galicia, que non nos gusta, é imposible saltala e, por tanto, nos guste ou non, temos que cumprir a lei do solo de Galicia á hora de conceder licencias municipais. A diferencia entre ter un plan xeral de ordenación municipal adaptado ou non á lei do solo é que se o temos a licencia, miras o plan e a licencia se sabes que se pode facer exactamente nesa parcela, se non o temos que cotexar o plan xeral de ordenación municipal, coas directrices de ordenación do territorio, co plan de ordenación do litoral, coa lei do solo de Galicia, ver se existen contradiccións ou non, e a partir de aí conceder ou non conceder a licencia. Inseguridade xurídica para os propietarios das parcelas que a día de hoxe estean ou non estean calificadas como edificables, salvo naqueles casos de licencia directa, non saben e non teñen a certeza xurídica do que se pode facer na súa parcela, e tamén trabas para os funcionarios municipais que si se traducen
en retrasos e en demoras absolutamente desesperantes en moitos casos para os veciños que piden unha licencia urbanística no Concello de Pontevedra, que está moi lonxe de cumplirse esa utopía, señor Mosquera, dos 3 meses da que fala vostede. Calquera persoa que pide unha licencia no Concello de Pontevedra, a queixa generalizada é a tardanza na concesión desa licencia. E non é por culpa dos técnicos municipais, é por culpa de que, entre outras cousas, non temos un instrumento como este adaptado á lei. E, en definitiva, hai unha falta de organización e de planificación da cidade, porque, señor Mosquera, a mellor prova é que o modelo urbano se foi estendendo, pero se foi estendendo a base de modificación puntual, tras modificación puntual, tras modificación puntual, tras modificación puntual, perdendo tempo innecesario que con cada unha desas modificacións puntuais. Se vostede ten un plan xeral de ordenación municipal adaptado e o ten aprobado definitivamente, pode nese plan xeral de ordenación municipal deseñar o modelo de cidade no que seguro que compartimos a maioría de concellos e concelleiras desta corporación sin ir tramitando esas modificacións puntuais. En definitiva, máis seguridade veciñal, máis terreo urbanizable no rural, máis axilidade na concesión de licencias, ter chan industrial e chan para outros usos públicos e, en definitiva, unha cidade mellor planificada. Para nós, iso é o que significa ter un plan xeral de ordenación municipal e merece a pena o esforzo político que supón negociar coa Xunta de Galicia as condicións dese novo plan xeral de ordenación municipal e, sobre todo, merece tamén o esforzo político que entendo que é a verdadeira razón pola que non se aborda por parte do Goberno municipal esta aprobación do plan xeral de ordenación municipal, que supón explicarlle aos veciños e veciñas que cando se habla a redacción dun novo plan todos esperan que as súas parcelas sean urbanizables, explicarlles cales poden ser e cales non, independentemente do coste electoral que isto teña. Porque se o facemos ben e somos capaces de facelo por unanimidade, creo que a pedagogía e a seguridade xurídica que nos daría ese plan xeral de ordenación municipal novo sería moi superior aos inconvenientes que nos pudera xerar políticamente, porque desde o punto de vista técnico nos a verdade que non llevemos inconveniente ningún. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosquera, Lorenzo ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, estamos outra vez, eu sinto de ter que dicir que hai que documentarse un poquinho, saber o que pasa, saber cual é a realidade. Vale. Por exemplo, señor Puentes, do ano 11 ao ano 15 e do ano 7 ao ano 11, tiñamos unha división que era a elaboración do novo plan levaba eu e urbanismo, a xestión urbanística levaba primeiro Teresa Casal e despois Antón Louro. Vale. O sea, decir que foi Antón Louro que impulsou o Pexón é falso. Simplemente colla as delegacións. Así de claro. Entón, claro, andar falando así, en fin, enganchando o bo certas cousas, pois son radicalmente falsas. Segundo, en estes momentos en núcleo rural, xa que se citou eso, hai máis ou menos unhas 8.000, 8.100 vivendas construídas. E hai soares para construir unhas 9.000, no peor dos casos, 9.000, 8.500, 9.000 e probablemente 10.000 máis. En estes momentos, vayamos ao informe da Secretaría ou Dirección Xeral de Urbanismo do ano 2010 e manda descatalogar gran parte dos núcleos rurais actuais. Léano, por favor. Pídeo, por favor, léano. Vale? Esa é a realidade. Esa é a realidade, por favor, esa é a realidade. Vale? Entón, se facemos un novo plan cos parámetros que hoxe a Xunta impón, supón que gran parte do que hoxe está como edificable en núcleos rurais hai que eliminalo, hai que pasalo a rústico, inedificável. Está por escrito. Léano, por favor. Por favor. Vale? E no que é no urbano, que antes na moción fala de consolidado ou non consolidado, son conceptos perfectamente definidos na lei, tamén di onde hai que descatalogar terreo, onde hai que descatalogar, e falase de seguridade xurídica. Vale, seguridade xurídica, facer un novo plan, como fixo Vigo no 2008, que tumbou os tribunais, e hoxe hai un novo plan que ten xa 70 contenciosos anunciados. 70. O sea que probablemente vaya outra vez ao caixón e queden sin plan. E xa por último, porque isto non dá tempo a explicarse, a ver se me dá un pouco máis. Perdón. Todos os plans teñen vixencia indefinida.
Veli, o sea, o que se aprobou nun plan vaise manter en que se faga un novo, non son as normas subsidiarias, é un plan. Polo tanto, Pontevedra ten plan e o único que pode facer o que aspirábamos nós no seu momento, cando votamos a andar o plan, e o que ustedes agora siguen con eso, é diseñar a nova ampliación da cidade e dos núcleos. Bueno, pois resulta que a Xunta e a lei, basándose na lei que aprobou o Parlamento, di non vai ampliar nada, vai a recortar. O sea que non vai a planificar nada de futuro. Vai a recortar o que existe agora. Léanse o regulamento, léanse o informe. Está máis que claro. E xa por último, xa que me dá tempo a aclaralo, verdad? A antigüedade. Mire, a demostración, o mellor que pode pasar, é o que sempre se dixo, é que o mellor é que os plans que son de vixencia indefinida, pois actúen. Non sei por que en outros, que usted está no Senado, non sei por que o Código Civil, que é de 1889, o sea, ten 100 anos máis que o plan de Pontevedra, non sei como non pide urxentemente que se faga un novo, onde vamos a parar? Vamos a garantizar a convivencia entre os ciudadanos e o Código Civil que ten 137 anos. Vale. Claro, entonces, a ver, é que a Constitución, non sei que ten máis anos. E outras leis que andan por aí. Non será ese o problema, pero en urbanismo en concreto, precisamente, exemplos de urbanismo son os que funcionan. E xa para rematar, a ver, a historia hai que vivile, hai que mirar todos os apartados. O BNG opúxose no momento, no 89, ao plan, porque a última hora se meteu uns cambiazos monumentais, como, por exemplo, o de Beiramar, que, por certo, recorrimos ao Consello de Cultura, recorrimos onde pudemos cando estábamos na oposición, que cambiou radicalmente, certo que agora está consolidado. O sea, acusar o BNG que votou en contra por culpa da barreira de Beiramar, por subir abaixo de 6 ou 7 en Beiramar, é delirante. Por favor, miren as hemerotecas e miren o que se propuxo e as alegacións que se presentaron no seu momento. Remato. Mire, isto é o seguinte. Se no próximo mandato ten a responsabilidade de gobernar alguén diferente, o BNG, sabe que vai pasar? Non vai haber novo plan en canto se entere do que significa. Como nos pasou a nós no seu momento que intentamos facer un novo plan, e cando vimos o que significaba, pois non tuvemos que retirarlo. Mira que o intentamos, Mira que o intentamos, pero foi imposible. E vai ser o que pase. Co regulamento, ou se cambia o regulamento, cambia a lei, ou non vai haber novo plan. Non o vai haber. Entón, xa poden ir preparando a moción xa para o próximo mandato. Se está na oposición, se está no goberno, non o van a facer. Senón, eso vai ser o que suceda. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señora Pardo Pumar, ten a palabra para rematar o debate. Por favor, máximo respeto. Non como ustedes, que insultan todo. No, digo que non se entera, ou non se quere enterar, que é diferente. Bueno, seguimos reclamando la necesidad de un nuevo plan general de ordenación municipal para Pontevedra. Señor Mosquera, la verdad que la comparación que ha hecho usted entre el plan general de ordenación y el Código Civil pues ha sido sinceramente bastante desafortunada, porque no tienen absolutamente nada que ver. Un plan de 36 años de antigüedad lo que provoca es una inseguridad jurídica galopante para todos los operadores. Sigue manteniendo la pérdida de la autonomía urbanística municipal, con retrasos total y absolutamente desproporcionados, con una normativa desfasada a la que no obedece y no ha sido adaptado, con cálculos de crecimiento total y absolutamente superados. Si queremos edificar fincas que heredamos de nuestros padres en el rural, necesitamos un nuevo plan general. Si queremos más agilidad y flexibilidad, necesitamos un nuevo plan general municipal. Si queremos un modelo de ciudad más
participativa y no impuesta. Necesitamos un nuevo plan general. Si queremos seguridad jurídica, necesitamos un nuevo plan general. Por eso, yo veo que le ha traicionado un poquito el subconsciente al empezar su intervención y decir que si estábamos en el Gobierno en el próximo mandato que hiciésemos un nuevo plan general. Le agradezco que ya nos dé como ganadores de las elecciones. Desde luego, por lo menos, se intentará llevar a cabo y ustedes no tienen la más mínima voluntad política de elaborar un nuevo plan general de ordenación municipal, no porque les importe Pontevedra, ni el crecimiento ni el desarrollo de nuestra ciudad, sino únicamente por su ideología y su sectarismo, que yo les pido que abandonen por el bien de Pontevedra. Muchas gracias y gracias al Partido Socialista por su voto a favor. Moitas grazas, señora Pardo Pomar. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 9. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Es que yo me monto de risa, tío. Cantos son? 11. No, 15. 10. 15 a favor e 9 en 15 a favor. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte. Punto número 5. Proposición do Grupo Municipal do PSD-PSOE en relación á restauración do nome de Pablo Iglesias Pose no Rueiro Municipal con motivo do 175 aniversario do seu nacemento e o centenario do seu falecemento. Señor secretario, ten a palabra, se hai ditamen. Sí, hai. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural en sesión do 13 de xaneiro de 2026 ditaminou a proposición do Grupo Municipal do PSG-PSOE en relación á restauración do nome de Pablo Iglesias Pose no Rueiro Municipal con motivo do 175 aniversario do seu nacemento e o centenario do seu falecemento. O resultado da votación da citada proposta foi a favor 2 concelleiros do Grupo Municipal do PSG-PSOE, en contra 4 concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención 3 concelleiros do Grupo Municipal do BNG. E, en consecuencia, o ditamen foi negativo rexeitado por maioría. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Puente Rivera. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, creo que a trayectoria de Pablo Iglesias Pose é máis ou menos coñecida polo conxunto da cidadanía, pero sí que voume deter inicialmente nesta exposición en destacar algunha das súas contribucións e dos feitos que entendemos que merecen esta moción e a aprobación da mesma nesta sesión plenaria. Pablo Iglesias naceu en 1850, a mediados do século XIX, e foi un neno galego que, como tantos outros, pois naquela época de carestía, tivo que emigrar dunha Galicia caciquil, dunha Galicia sen oportunidades, e marchar á capital do Estado, onde, como autodidacta fundamentalmente, e desde a precariedade máis absoluta, pois acabou convertido nun dos galegos máis influíntes da historia política española e, sobre todo, da boa historia, da democrática, das liberdades e da historia sindical de España, non? Sendo considerado pois o pai do movemento obreiro democrático en España e así tamén un dos asinantes, pois, por exemplo, da convocatoria do Congreso Constituinte da Segunda Internacional en París no ano 1889, congresos aos que asistiu e nos que expuxo a súa ideoloxía e a súa visión sobre o que debía ser o socialismo democrático e a esquerda democrática vinculada sobre todo ao sufraxio universal naqueles tempos nos que era unha utopía no noso país, por exemplo. Con esas ideas fundou no ano 1879 o Partido Socialista Obreiro Español, que é o partido máis antigo de España, o segundo partido socialdemócrata máis antigo do mundo, e a Unión Xeral de Traballadores no ano 1888 cunha idea clara de ter dúas organizacións, un partido e un sindicato que permitisen acompasar
o traballo a favor do proletariado, a favor dos obreiros e das obreiras, cun partido para a loita política e un sindicato para a loita económica e social, e, bueno, un modelo que hoxe está claramente estendido por todo o mundo e que foi impulsado por primeira vez en España por Pablo Iglesias. Un modelo que non se centra exclusivamente na capital do Estado, senón que se estende por todo o territorio, múltiples viaxes e visitas que fai, entre elas a cidade de Pontevedra, por exemplo, a primeira en setembro do ano 1896, coa que promove a creación de numerosas sociedades obreiras e agrarias e a constitución da Federación Obreira Local na cidade de Pontevedra, ademais de fundar a Agrupación Socialista de Pontevedra, que perdura e pervive afortunadamente ata o día de hoxe. Tamén repite visita a Pontevedra no ano 1889 e en 1900, ademais de en 1907, cando acude á nosa cidade con motivo da campaña en contra da guerra colonial en Marrocos, promulgando e facendo gala dunha das súas ideas máis asentadas, que é o antibelicismo. A verdade é que en todas estas viaxes á cidade de Pontevedra deixou pegada non só polas organizacións que naceron a raíz desas visitas, senón tamén polos numerosos actos públicos que celebrou en lugares tan emblemáticos da nosa cidade a principios de século como o Teatro Liceo, o Centro Republicano ou o Centro Obreiro, que se encheron de veciños e veciñas para escoitar as palabras de Pablo Iglesias Pose. Encabezou tamén a manifestación, a primeira manifestación do 1º de maio que se celebrou en España no ano 1890, reclamando a xornada laboral de 8 horas e a fin do traballo infantil. Foi en 1910 o primeiro deputado socialista no Congreso dos Deputados e nas súas intervencións sempre mantivo reivindicacións concretas que hoxe nos parecen normalidade pura, pero que eran utopía nesa España de finais do século XIX e principios do século XX, como a liberdade de asociación, a xornada laboral de 8 horas, a separación entre Igrexa e Estado, o ensino público e laico, o sufraxio universal, o salario mínimo, a fin do traballo infantil ou o descanso semanal para todos os traballadores e traballadoras. Ideas, como digo, absolutamente vanguardistas e adiantadas ao seu tempo. Tamén, dentro da súa acción política, concibe os partidos políticos e os sindicatos non só como organización, sino tamén como verdadeiras escolas de cidadanía e converte as sedes do Partido Socialista e da Unión Xeral de Traballadores en lugares nos que se ensinaba a ler á poboación, nos que se ensinaba a debater e, en definitiva, a organizarse colectivamente para defender os seus dereitos. E así contribui decisivamente a ligar desde a esquerda o movemento obreiro á loita democrática, ao sufraxio universal e, en definitiva, a conquerir as liberdades formais para toda a cidadanía. E merece especial mención, ademais, neste caso, a súa aposta polo papel das mulleres como suxeito político, influenciado polos movementos feministas franceses e alemáns, fundamentalmente, defendeu o dereito de emancipación da muller, o sufraxio universal, como dicía en algún momento, un salario sen distinción de sexo, que era a norma nese momento en España, e, en definitiva, a eliminación de todas as barreiras que lle impedían ás mulleres o exercicio de determinadas actividades profesionais, ademais de máis dereitos e protección durante a lactancia e durante o embarazo. Insisto, cuestións as que debatimos a día de hoxe, pero que, desde logo, nese século XIX e XX, pois eran absolutamente únicas e vanguardistas. Faleceu un 9 de decembro do ano 1925, velado durante varios días por milleiros de persoas, e posteriormente ao seu falecemento moitas cidades recoñeceron a súa labor adicándolle monumentos, rúas e espacios públicos polo conxunto do Estado. Algo que intentou ser eliminado polo golpe de Estado de 1936 e a posterior dictadura franquista, que, coa idea de falsear a historia de España, eliminou, entre outros, o nome de Pablo Iglesias da meirande parte de cidades e intentando, como digo, borrar o seu legado, o legado dun galego ilustre como foi Pablo Iglesias Pose. Isto tamén pasou na cidade de Pontevedra, que no ano 1931 a Corporación Municipal acordara dedicarlle unha rúa a raíz dunha moción presentada por Francisco Tilbe e Julio Aparicio, o que hoxe é a Praza de San José e a Rúa de San José, que se fixo efectiva no ano 1932, pero, tralo golpe de Estado, como digo, o goberno provisional da cidade decide cambiar este nome e denominar a Rúa e a Praza de San José como Plaza de Calvo Sotelo. Tras a restauración da democracia no ano 1978, moitos concellos recuperaron o nome de Pablo Iglesias para o seu rueiro municipal, pero non foi o caso de Pontevedra, que sí restituíu o nome de San José na rúa
rúa e na praza, que era o que tiña xa previamente, pero non lle dedicou a Pablo Iglesias Pose ningún outro espacio ni ningunha outra rúa da cidade. Por tanto, acabamos de celebrar o 175 aniversario do nacemento de Pablo Iglesias, o centenario da súa morte e, ademais, os 50 anos de España en liberdade. Un momento que entendemos absolutamente acaído para que a cidade de Pontevedra se reconcilie coa súa memoria democrática, para que a cidade de Pontevedra elimine un dos poucos restos que queda dos intentos franquistas por falsear a historia desta cidade, a historia de Galicia e a historia de España, e restitúa o nome de Pablo Iglesias non evidentemente na rúa nin na plaza de San José, que teñe moi ben o seu nome, sino nalgún outro espacio da cidade na que o conxunto de grupos políticos da corporación nos podamos por unanimidade poñer de acordo e solucionemos esta débeda histórica que temos cun dos galegos máis ilustres no eido político, no eido social e no eido das liberdades públicas. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Puentes. Non sei se Gómez Xunqueira ten a palabra. Señor Gómez Xunqueira ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días outra vez. Pois a verdade é que deberíamos comenzar facendo unha pequena reflexión, porque o espazo público, entre outros elementos que aparecen nel, pois ten un valor simbólico que é importantísimo. Por eso mesmo esta corporación ten un acordo unánime para que, cando se nomee o espazo público, pois se teñan en conta os valores do feminismo e o respeto pola toponimia da nosa cidade para que non se perda a tradicional. Polo tanto, ante unha moción como esta, deberíamos facernos a pregunta de si merece Pablo Iglesias esta honra ou se representa valores que deban estar representados ou honrados no espazo público do Concello de Pontevedra. Eu creo, que, sin dúbida algunha, que a resposta é que merece. Como merece, pois, calqueira que se posicione na defensa da clase traballadora, calquera que defenda valores de progreso, de solidariedade, de equidade ou de feminismo, é o que é quizáis máis importante a día de hoxe, visto como está o mundo, quen defenda valores do pacifismo e o anticolonialismo, como fixo Pablo Iglesias Pose, e mesmo estando disposto a ir preso. Polo tanto, a día de hoxe podemos decir que efectivamente esta proposta pois parece a caída. Moi pouquiño máis. Quixera agradecer ao Grupo Municipal do PSOE que nos deixe certo marxe a non exixir ningún espazo público concreto, ni siquiera que sexa o nome dunha rúa, sino que apareza recollido no espazo público de Pontevedra para permitirnos facer da mellor maneira posible o desenvolvemento desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Bueno, muchas gracias. Yo creo que lo bueno si breve, dos veces bueno. Para el Partido Popular, desde luego, Pablo Iglesias no merece una calle en Pontevedra. Creemos que no la merece para nada. Eso sí, recordamos que este Pleno aprobó hace más de 3 años por unanimidad una propuesta del Partido Popular en la que se solicitaba que se diese una calle a Magín Freud y está bloqueada por Lores. Todavía sigue bloqueada esa moción del Partido Popular y eso que contaba con el respaldo del Pleno. Y desde luego, si lo que tiene el Partido Socialista para traer al Pleno para mejorar la vida de los pontevedreses es lo que trae aquí hoy, desde luego está muy lejos de lo que nosotros pensamos que es importante para la ciudad de Pontevedra, pero allá ellos. Desde el Partido Popular no cuenten con nuestro voto para esta decisión. Muchas gracias. Grazas, señor Domínguez Artime. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Vai. Agradecer simplemente o apoio do Grupo Municipal do BNG e lamentar pois o sectarismo do Partido Popular, porque eu agradezolle a Rafa Domínguez a súa sinceridade. É verdade que na comisión disimularon algo máis e puxeron a excusa de Magín Freud, que tampouco é que colase demasiado, pero polo menos formalmente vestía o santo mellor.
e decían aquilo de que como prometeron que nunca máis iban a apoiar o cambio de nome dunha rúa ata que non se lle dedicase a rúa Magín Freud, pois, bueno, intentaban vestir o santo. A verdade é que me sorprende a sinceridade, pero agradezolla, do portavoz do Partido Popular neste pleno. Nós estamos totalmente de acordo que se lle dedique unha calle a Magín Freud e votamos a favor, e estaríamos totalmente de acordo que se lle dedicasen rúas a persoas que militaron no Partido Popular e que construíron a democracia tamén deste país da man do Partido Socialista e da man dos demais partidos políticos que levamos representando a cidadanía nas diferentes institucións do Estado desde a restauración da democracia no ano 1978. É a diferencia entre ser sectarios, ultras e radicais ou non selo. E, desde logo, que se nos diga coa frase, se despache coa frase Pablo Iglesias non merece para nada unha calle en Pontevedra, unha persoa que é recoñecida a dereita e a esquerda por traballar por valores como a democracia, o sufraxio universal, a igualdade das mulleres, o dereito dos traballadores e traballadoras en democracia, sempre en democracia. E cando tivo que loitar en contra dos poderes que non eran democráticos, fixo co seu pelexo, coa súa vida, co seu corpo, expoñéndoa e arriscándose efectivamente, como se decía, a ser reprimido e a ser encarcelado. Ese é o Partido Popular de Pontevedra. Ese, efectivamente, non nos sorprende porque é o Partido Popular que jalea a Trump, que jalea a cada autoritarismo que xurde no mundo, que se vende a Vox, que se vende a ultradereita e que, en definitiva, hoxe toca fondo dicindo que unha persoa que traballa pola democracia, que traballa pola igualdade e que traballa polos dereitos de todas e de todas non se merece unha rúa en Pontevedra. Partido Popular ultra, sectario e a día de hoxe, desgraciadamente, incapaz de recoñecer o traballo a prol da democracia de persoas que pensan diferentes. É lamentable, a historia espero que os xulgue e espero, sobre todo, que a cidadanía lles faga caer do seu error, porque este Partido Popular non se parece xa nada ao Partido Popular que protagonizou a transición e ao Partido Popular que protagonizou a consolidación da democracia en España durante os anos 80 e durante os anos 90. Unha pena, pero afortunadamente a maioría desta corporación segue a defender a democracia, segue a defender a liberdade e segue a defender os dereitos de todos e de todas, independentemente de como pensen. Uns temos o orgullo de ter como fundador a Pablo Iglesias, outros teñen orgullo, para vostedes, non para nós, de ter entre as súas fontes fundadoras a Francisco Franco. É lamentable, pero pasaron xa 50 anos, é tempo de que rectifiquen. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Algúnha intervención máis? Se non hai máis intervención, sométese o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista, 10. Abstencións ningunha, votos a favor 9, 5, 14. Apróbase por maioría. E pasamos ao punto número 6, creo, ou 7. 6, ratificación da súa inclusión por urxencia. Se non hai problema por parte dos portavoces, dase por aprobada a urxencia. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á reanudación das obras de competencia estatal paralizadas na cidade. Non hai ditamen e o señor Domínguez Artime ten a palabra. Bueno, pues muchas gracias, muy buenos días a todos. Me sumo al lamento y al pesar de todo este pleno de Pontevedra por el fallecimiento de tantas víctimas y, desde luego, ahí creo que es necesario decirlo. Y el motivo de esta moción es el de poner de manifiesto la nula inversión del gobierno de Pedro Sánchez en la ciudad de Pontevedra en los últimos 8 años. Y creo que podemos decir, sin temor a equivocarnos, que el gobierno socialista de Pedro Sánchez, que repito, lleva 8 años ya en el gobierno, se ha olvidado completamente de la ciudad de Pontevedra. Y creo que es una moción que puede contar con el voto unánime de este pleno de Pontevedra, porque lo que reclamamos es las obras que se han comprometido con Pontevedra, que ya son pocas de por sí, pero por lo menos las que se han comprometido con Pontevedra, que se ejecuten, que se hagan, que se nos dé un cronograma, porque desde luego estamos sin saber y sin conocer cómo van las obras más importantes que se han comprometido desde el Gobierno de España,
desde el gobierno de Pedro Sánchez y que se han acabado y que no se han acabado en Pontevedra. Y creo que podemos analizar las obras que son, y todos las van a conocer, todas las conocemos, todas las sabemos, pero creo que es bueno hacer un pequeño recuerdo. El Paseo Marín, todos conocemos lo que iba a ser el Paseo Marín. Estaba adjudicado en el año 19, estaba adjudicado desde Pontevedra hasta Marín, pero hasta el año 22 no se abrió. Y creo que ya recordamos todos que estuvo terminado durante bastantes meses en el que no se podía pasear. Pero desde luego lo que sí que nos llamó la atención es que esa segunda fase que se iba a realizar, pues por algún motivo no se realizó. Y desde aquel momento del año 22 se nos fue engañando a los pontevedreses. Se nos dijo que no se podía, se nos dijo que tenían un plan, que tenían un proyecto. Luego se llegó a decir que no, que se anulaba y que no se iba a realizar. Y después pues se dijo que sí, que lo estaban estudiando y que lo iban a hacer. Pero desde entonces no sabemos ni cronograma, ni qué se va a hacer, ni cuál es el proyecto, ni el estado del proyecto. No sabemos absolutamente nada de este segundo tramo del Paseo Marín. Y creo que es importante que los pontevedreses tengan, por parte del Gobierno central, la certeza de qué va a suceder con ese Paseo Marín. Porque es, desde luego, era una obra que estaba bien, era una obra que era muy necesaria para todos los pontevedreses. El tramo que se ha hecho, gran parte de los pontevedreses la están utilizando todos los días y, desde luego, queda como... Da mucha pena que no se haya terminado y, sobre todo, da mucha pena que nos vayan diciendo un día una cosa y otro día otra cosa. No nos merecemos los pontevedreses que desde el Gobierno central nos engañen. La segunda obra, que llevaba muchísimo tiempo proyectada, es verdad, y que se anunció a bombo y platillo y que se iba a hacer, y se iniciaron las obras, al poco tiempo de iniciar las obras, hace 15 meses, se paralizaron. Se paralizaron de repente, nos dijeron que al final los estudios geotécnicos pues que no estaban de acuerdo. Es extraño iniciar unas obras sin que estén todos los estudios y que ahora descubran que no estaban bien. Bueno, pues lo que queremos es certezas. ¿Qué se está haciendo? ¿Cómo se está haciendo? ¿Cuándo se está haciendo? ¿De qué manera se están haciendo esos estudios geotécnicos para saber cómo van, cuándo se van a terminar los estudios geotécnicos y en qué momento se va a reanudar esta obra tan importante para la ciudad de Pontevedra, que está paralizada? La obra del Paseo Marín paralizada, la obra de Nudo de Bomberos paralizada y sin noticias. Se nos dice de vez en cuando viene aquí el delegado del Gobierno en Galicia, se le pregunta y se dice, sí, va bien, yo creo que va bien, pero no tenemos ninguna certeza en este momento. Y la tercera obra, repito, ya son pocas obras del Gobierno de España en Pontevedra, es la del edificio de Hacienda. Se anunció 18 millones de euros, una obra maravillosa, iba a ser magnífica, iba a ser... Nosotros ya la habíamos propuesto, que queríamos que fuese una biblioteca, pero hay una obra, hay un diseño que sea parte del archivo, y lo único que se hizo es, se reparó el tejado y no sabemos nada de esos 18 millones de euros en Pontevedra. Y todo esto con el desconcierto de los pontevedreses, que no sabemos absolutamente qué va a pasar con esto. Y si estos tres proyectos de Pedro Sánchez están abandonados, hay un cuarto proyecto que es muy importante y del que todavía seguimos oyendo y escuchando el no y que afecta a Pontevedra, y es la liberalización del peaje, que tampoco se nos está ayudando en ese sentido. Se nos está diciendo que no haya gratuidad. Se nos está diciendo, Pedro Sánchez está diciendo y votando reiteradamente en contra de los intereses de Pontevedra una vez más. Por lo tanto, de 4 cosas que podían hacer, no están haciendo absolutamente ninguna. Y hay un tema que es quizás más grave y es difícil de valorar, y es la ausencia de nuevas inversiones en la ciudad de Pontevedra por parte del Gobierno de España. Pedro Sánchez, no hay ninguna propuesta nueva del Gobierno de España para la ciudad de Pontevedra. Quizás tengamos que pensar en que la ausencia de presupuestos durante tantos años puede estar perjudicando estos proyectos. Yo no digo que no, pero podrían buscar una fórmula para ejecutar y hacer las cosas. El tema es que ante falta de obras en la ciudad de Pontevedra, nos encontramos, por un lado, un Pedro Sánchez que discrimina a Pontevedra y, por otro, un Lores que calla. Calla sumisamente, no exige estas obras públicamente, no da ruedas de prensa día tras día para decir que las obras tienen que ejecutarse, y es el máximo responsable de los ciudadanos de Pontevedra, por lo menos de momento, y es el que tiene que exigir que esas obras del Gobierno de España se ejecuten y se hagan. Si lo hace con otras administraciones, con una muy concretamente, lo hace día sí y día no, para alegría mía de todos los días,
que escucho mi nombre en su boca y me pone contento. Pero no, pero lo hace simplemente, solo lo hace con aquellas administraciones que no le son afines. Está claro que existe una clara sumisión del BNG al Partido Socialista en el Gobierno de España, en el que no ha exigido absolutamente nada en todos los tiempos todo este tiempo en el que lo ha apoyado. Pero desde luego yo me esperaba algo más. ¿Qué exigimos? Exigimos que estas 3 obras se nos dé información clara, se nos dé un cronograma claro, se nos diga cómo están, se nos diga cómo se van a ejecutar. Y creo que es bueno. Y yo espero, y lo digo por el bien del debate, espero que la respuesta no sea la respuesta que tuvimos por parte del subdelegado del Gobierno, que fue lamentable y que fue simplemente un «y tú más». Yo espero sinceramente que aquí se diga, mire, pues vamos a exigirle al Gobierno de España que nos diga exactamente cómo están estas 3 obras, porque la información brilla por su ausencia y creo que los pontevedreses tenemos derecho a saber cómo se va a realizar estas obras. Creo que es una moción, aunque puede tener cierto grado de crítica, en positivo, en la que se está solicitando al Gobierno de España información y que se ejecuten obras comprometidas. Por lo tanto, yo espero el voto de todos los grupos políticos en positivo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puentes Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Domínguez, por certo, a resposta do subdelegado do Goberno non foi tú máis. Foi e tú menos ou e tú nada. Porque nada é o que fixo o Partido Popular cando estaba gobernando en España. Por certo, non con un presidente madrileño e un ministro de Fomento de Valladolid, un presidente de Pontevedra que era Mariano Rajoy e unha ministra de Fomento que era de Pontevedra que era Ana Pastor. Por tanto, evidentemente, eleccións xustiñas. E aparte que as dea o diputado de Memoria Democrática que dice que Pablo Iglesias non merece para nada unha calle en Pontevedra e o portavoz do Partido Popular que é incapaz de exixirlle nada ao seu goberno nin na Xunta de Galicia nin en España cando goberna, pois, hombre, é cuando menos curioso. En todo caso, vamos a falar das 3 obras que estamos falando aquí, que son Bombeiros, Paseo Marín e a antiga sede de Facenda en San Francisco. Home, o nudo de Bombeiros, sin profundizar moito, foi prometido polo Partido Popular no ano 2012 e no ano 2018. Por certo, sabe como Ana Pastor pretendía financiar esa reforma do nudo de Bombeiros? Ahora que vostedes son os da peaxe non, cando non gobernan. Sabe como pretendía financiar? Sin poñer un duro do Goberno de España e aprobándolle a Audasa unha subida das peaxes da AP9 a cambio de construir o nudo de Bombeiros en Pontevedra. E marcharon do Goberno no ano 2019, marcharon do Goberno sin mover unha soa pala de terra do nudo de Bombeiros despois de telo prometido, insisto, como mínimo desde o ano 2012. Que fixo o Goberno do Partido Socialista? Adxudicar a obra, contratala, renunciar a ese financiamento a cambio da suba de peaxes de Audasa e financiala con cargos presupostos xerais do Estado para que non apaguemos todos os pontevedreses e pontevedresas con aínda máis peaxes por circular pola AP9. E, efectivamente, durante a execución da obra, xurdiu un problema co deseño da mesma, do proxecto que Ana Pastor iniciara no Ministerio de Fomento, que ten que ser correxido, que está sendo correxido e que se executará tan pronto como ese proxecto sexa coñecido e sexa rematado. Pero que vostedes que non fixeron nada digan que o goberno que puxo ali as palas contratou a obra cun contrato que segue en vigor e está deseñando poder rematar esa obra con ese novo proxecto adaptado á realidade e non fixo nada, é de chiste, simplemente. O Paseo a Marín, bueno, pois outro tanto do mesmo. No ano 2016 dicía Ana Pastor que, 16, hai 10 anos, no ano 2016 dicía que en 4 meses tería listo o proxecto do novo paseo, da finalización do paseo marítimo a Marín. Novamente marchou do goberno sin unha soa obra, nin unha soa pala traballando no paseo marítimo a Marín. Tivo que ser o goberno do Partido Socialista o que adxudicase a obra e iniciase eses traballos no primeiro ano de mandato de Pedro Sánchez e do Partido Socialista no goberno de España. E novamente se repite o mesmo caso que no nudo de Bombeiros cos proxectos de Ana Pastor, que resulta que a segunda fase do proxecto entre o nudo da autoestrada
e Ence, e o que vende Placeres, pois tiña uns cálculos mal feitos, a pilotaxe sobre o leito mariño non aguantaba, segundo os informes técnicos, os embistes que pudera ter o mar nun momento determinado, nin a tipoloxía do terreo que temos na zona, e hai que deseñar ese novo proxecto. E o deseño dese novo proxecto nos ten que permitir, ademais, solucionar algo que Ana Pastor, nin o Partido Popular, nin Mariano Rajoy contemplaban, que é que por froito dese cambio climático que vostedes tamén negan, agora que se convertiron en ultras de todo exactamente igual que Vox, por efecto dese cambio climático cada vez se producen máis inundacións da autovía a Marín e cada vez temos que cortar máis veces ese carril cada vez que hai lúa chea, que hai temporal de mar ou que hai mareas vivas. E, por tanto, aproveitemos esa reforma do proxecto para dúas cuestións: recrecer o nivel da autovía e intentar facer o paseo marítimo, igual que se fixo no primeiro treito, sobre o actual recheo da autovía para evitar seguir pilotando o mar e seguir ocupando o mar. Creo que é algo que toda persoa razonable que viva en Pontevedra pode entender. E, por último, con respecto á sede de Facenda en San Francisco, novamente, vostedes si especularon moito, presentaron moitas mocións, pediron moito, gobernaron moito, incluso, tanto na Xunta de Galicia como no Goberno de España, pero novamente marcharon do Goberno de España sin facer nada. E desde que o Goberno Partido Socialista se invertiron casi 600.000 euros en renovar a cuberta do edificio, que era o máis urxente, obra que xa está finalizada, e estáse redactando neste momento un proxecto de uso e de rehabilitación de todo o edificio por parte do Ministerio de Cultura. E, home, fálame vostede das peaxes, pero que fixeron vostedes coas peaxes na AP9? Prorrogarlle a concesión a Audasa, subir as peaxes todos os anos e non bonificar nada. Que fixo o Partido Socialista desde que está gobernando? Bonificarlle o 50% das viaxes por autoestrada a todos os usuarios da AP9 se regresan nas seguintes 24 horas á viaxe de ida e ata o 75% a aqueles conductores recurrentes que utilizan máis a autoestrada, camiñando, por tanto, progresivamente cara á gratuidade da mesma. E que, insisto, demandar que estas obras se rematen, nos compartímolo perfectamente. A análise falsa, hipócrita e vergoñenta que fan vostedes, a min daríame vergoña se estivese na oposición defender este tipo de cuestións e defender a un goberno que precisamente do Partido Popular que se caracteriza por non ter feito nada en Pontevedra durante os 6 anos de goberno, pese ao peso pontevedrés, e particularmente nestas 3 obras absolutamente nada. E nas peaxes subidas e prorrogar a concesión da autoestrada e o castigo que temos todos os pontevedreses e pontevedresas por circular por esta vía. Moitas gracias. Grazas, señor Ponte Rivera. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Señor Domínguez, que ben se vivía na oposición, verdad? A culpa é de Lores, a culpa é de Lores, a culpa é de Lores. Chove, a culpa é de Lores. Fai sol, a culpa é de Lores. É perfecto. O malo que agora usted ten responsabilidade de xestión. Entón fai aí unha mistura extraña entre pasar por ser unha persoa responsável que propón cousas que po ben de Pontevedra, que todos podemos estar de acordo, e despois sacar a culpa é de Lores. Ten unha vista selectiva terrible, ten unha disonancia terrible. Creo que todas as declaracións do alcalde foron exactamente igual de contundentes que a Diputación que o Goberno Central. Exactamente. Leas a prensa, mire, ademais, exactamente igual, con outro engadido, que é que, con respecto ao Goberno Central, si se fan xestións, algunhas, parte delas públicas, para ir resolvendo problemas non que poida haber, como, por exemplo, de Mollabao ou mesmo o Paseo Marín ou demais. E sabe que lle pasa ao Goberno Central con isto? Sabe que lle pasa? Exactamente o mesmo que vostede cos edificios do Museo de Santa Clara. Exactamente o mesmo. O sea, monta unha liada. Que pasa con co edificio de Facenda? Aquí discurren todos. Vamos a facer un arquivo. No, vamos a facer... Bueno, vamos a facer... Que vamos? Bueno, tal. E ala, sin saber se o edificio resiste ben para un arquivo. Claro, liada que te criou, é demais. Con respecto ao Paseo Marín, pois cambiar de criterio. Hombre, faltaría máis. Agora é boísimo facer un paseo polo mar. Hombre, fantástico. No, agora non é. Agora deixa de ser. Ala, temos a liada perfecta. Con respecto ao do no de bombeiros, pois, aí debo facer un fallo técnico ben gordo que depuren responsabilidades internamente, porque eso
Eso é bastante grave, pero sí que se está continuamente presionando e tal. Fun co alcalde a Madrid a entrevistarme con caministas e demais, e outras xestións que non tuven por que ir eu, por tanto, son testigo directo destas xestións. Pero, cando se montan liadas destas, pois as cousas pasan o que pasan. Usted xa ten experiencia neso, e tamén ten experiencia en enfrentarse ca compañeira. Aí o Colexio de Arquitectos, que tanto amor lle ten a señora Pardo, pois resulta que se lle opoñía o túnel. E agora usted vai facer un túnel ao parecer, pero liando un pouco, cambiando para que liala e que pasen non sei cantos meses, non sei cantos. Xa conoce usted perfectamente. Non sei se aprendeu Pedro Sánchez de usted ou usted de Pedro Sánchez, pero que está claro que usan a mesma técnica de liala, co cual as cousas retrasanse indefinidamente e despois pasa o que pasa. Esa é a cuestión na que estamos. Obviamente, nós vamos a votar a favor. Porque, como votamos a Diputación, dá igual como era aquilo da Camenón e o Porqueiros. As verdades son verdades. Se digas a Camenón o diga o seu Porqueiro. Ben, aunque ustedes se empeñan en estropealo, en dicir, no, que Lores é un perrito faldero, tamén debe ser un perrito faldero seu, porque non, que vai a facer ca Diputación? A ver, dígame, que vai a facer? Queixarse, que vai a facer co Goberno Central? Queixarse e facer as xestións dos nosos representantes, que afortunadamente temos a Carme da Silva ali, que se desgañita facendo as xestións, e, bueno, incluso dando aviso, que sea, non? Que pode que unha persoa entre todos que hai ali, pois fan máis do que pode, non? Agora, eu repito, señor Domínguez, eu ofrecinlle ao principio de mandato ter unha charla. Non quixo, porque está ocupadísimo, salían todas as fotos, non vai a ser que non salgan unha. Ben, pero unha das cousas que iba a dicir é, personalmente, vai ser moi complicado estar no goberno aquí e na oposición ali. Aseguro por experiencia. Vai ser moi complicado. Vai caer en contradicións con moita facilidade, moitísima, pero moitísima, verdad? Entón, como xa se ve con cantidade de asuntos, entón, como é? A culpa como era? A licencia de Santa Clara non está presentada aquí, non está solicitada para as excavacións arqueolóxicas. Pero a ver o Concello se dá a licencia, que non está presentada. E, mentras tanto, tarda 10 meses por alá, 15 por acolá, 2 anos por acolá, e demais. É difícil, é moi difícil. Eu comprendo que ten que facer saltimbanques e verdadeiros artificios dialécticos, pero, non sei, creo que debía intentar facer un esforciño por ser algo máis coherente. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias y agradezco profundamente el voto a favor del BNG, lo digo en serio. Señor Mosquera, últimamente usted anda un poco despistado. El otro día decir que la Diputación... El otro día llegó a decir que la Diputación había perdido 28 millones de euros. Lo dijo así, tan pancho, tan contento. 28 millones. No se perdió. Ese dinero no se ha perdido, y lo sabe usted. O el señor Lores, que yo no sé si anda despistado, usted lo engaña, que dijo que Patrimonio había dado un informe favorable a los edificios centrales ya en el año 21, 22, cosa que es absolutamente mentira y lo saben. Pero bueno, les agradezco sinceramente el voto a favor. Señor Puentes, me ha dado usted de vergüenza. Mire, vergüenza es que su partido, el BNG y un presunto acosador sexual hayan pactado en la Diputación de Lugo. Eso sí que da vergüenza. Eso sí que da vergüenza. No venga usted a hablar aquí de vergüenza, porque nosotros exigimos en Pontevedra que se cumplan las obras que comprometió el Gobierno central. Vergüenza es que ustedes vayan de feministas, y el BNG también, y pacten con un agresor sexual para mantenerse en la Diputación de Lugo. Eso sí que da vergüenza. Y es más, si ustedes dan vergüenza, el BNG de Lugo ya puso precio a pactar con agresores sexuales. $500.000 es lo que dijo. Por lo tanto, para hablar de vergüenza, no está usted hoy en posición de hacerlo. Nosotros lo que pedimos es que el Gobierno de Pedro Sánchez cumpla con Pontevedra. Y lamento el y tú más, porque lo que quería saber es respuesta. Y usted no ha dado ninguna respuesta. Esto se verá, esto vamos a hacer un estudio a ver cómo va, esto lo están haciendo y vamos...
No tenemos ninguna respuesta clara. Por eso le hemos pedido a Pepa Pardo, que en el Senado, que sí que hace un buen trabajo, no como otros, le hemos pedido que pregunte al Gobierno del Estado y conteste por escrito. Porque los pontevedreses de Pedro Sánchez ya no podemos esperar nada, salvo escándalos. Podemos esperar nada. Los pontevedreses lo que queremos es que nos digan esas obras cómo van, cómo se van a ejecutar, en cuánto está presupuestado y cuál es el cronograma. Que luego los cronogramas se pueden modificar un poco por cuestiones. Sí, lo sabemos todos, pero una cosa es eso y otra cosa es no tener ni idea de cuándo se van a hacer las cosas. Es más, decir un día que el Paseo Marín no se va a hacer y luego decir que sí y que se está estudiando, cuando es falso. Lo sabe usted y lo saben todos los pontevedreses. Por lo tanto, agradezco profundamente el voto a favor del BNG, porque lo que estamos exigiendo en el Pleno de Pontevedra es que el Gobierno central cumpla con Pontevedra. Y es lo único que pedimos, que se nos informe y que se ejecuten esas obras. Y creo que es algo que todos los pontevedreses debemos saber y exigir. Muchas gracias. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, con respecto ao asunto, dicíalle, non existe máis, existe menos, existe nada. Pero, en todo caso, que o diputado, vicepresidente da Diputación Provincial de la obra única, que é Santa Clara, da que non fixo nada, nin vimos nada, nin intúo que veamos nada durante o presente mandato, nos diga isto, bueno, pois, olle, que quere que lle diga? Leccións a min que máis de a outro, non vostede, non? E o diputado vicepresidente que perde 3 millóns de euros de fondos destinados a algo tan sensible como a integración laboral de persoas que están en risco de exclusión, de leccións de como se xestiona o público, pois, sinceramente, se non fora polo dramático do asunto, diría que como mínimo pois é peculiar, non? Mire, señor Domínguez, expliqueille como están cada unha das obras, expliqueille como o Partido Socialista impulsou cada unha das obras e como os seus gobernos non fixeron ningunha desas obras nin desas actuacións que vostede reclama. E tamén lle teño que decir que frente a esa nula actuación do Partido Socialista e do Goberno de España en Pontevedra da que vostede fala, se fora sincero e se fora honesto, podería dicir tamén que hoxe se está construindo vivenda pública en Pontevedra gracias ao impulso do Concello, por suposto, gracias ao impulso da Xunta de Galicia tamén, por suposto, pero financiada na metade ou máis da metade en algúns casos por fondos que o Goberno de España decide destinar a vivenda e non a outras cousas e que transfire ás comunidades autónomas para facer iso, que se está facendo un hospital de Montecelo financiado con fondos europeos que transfire o Goberno de España, que as peaxes, como lle digo, se teñen xa condonado ao 50% para todos os usuarios e ao 75% para os recurrentes e se segue traballando na reducción de peaxes e na encamiñar cara a esa gratuidade da autoestrada, ou como tamén se destinan fondos europeos a Pontevedra a través dos Next Generation en primeiro lugar e dos fondos EDIL recentemente adxudicados ao Concello de Pontevedra, ou se traballa que nesa corrección, nesa paralización do trazado da A57 por Bora e por Xévedo, que vostedes non moveron unha pedra cando gobernaban e agora lle piden ao Goberno de España que faga o que Ana Pastor e o seu goberno efectivamente fixo mal. Pero mire, vostede e eu somos moi diferentes, non somos iguais. E yo demostro pleno tras pleno. E vostede trae a este pleno sistemáticamente iniciativas para facerlle a pelota ao Partido Popular e para meterlle o dedo no ollo ao goberno do Partido Socialista. Vostede, en 2 anos e medio, casi 3 que levamos este mandato municipal, non se atreveu unha soa vez, nin unha soa vez en 3 anos, a traer a este pleno unha iniciativa que lle pedise nada á Xunta de Galicia, nin se atreveu a votar nunca a favor de nada que lle exixixe nada á Xunta de Galicia. Ese é o seu concepto de ser concelleiro de Pontevedra e de ser candidato á alcaldía de Pontevedra. Ser un pelota cos seus e ser, bueno, deixo o calificativo a vostede, crítico cos demais, cos que non son seus. Eso non é un político, eso é un pelota de partido de toda a vida que pretende medrar dentro do seu partido a costa de non molestar aos que teñen a capacidade de decidir onde o poñen e onde o sacan. Nós entendemos a oposición, e eu entendo a oposición de outro xeito, que é a de defender Pontevedra e os intereses dos pontevedreses por enriba de todo. E por iso, sistemáticamente, lle demostramos neste pleno que, aínda que presente esta moción,
baseada en falsedades, en mentiras, en argumentos que non son certos e en pretender facer ver unha acción do Partido Popular no goberno que non é tal e unha inacción do Partido Socialista que tampouco é tal, nós sempre vamos a votar a favor de aquilo que signifique mellorar a calidade de vida dos pontevedreses e pontevedresas. E nós entendemos que, efectivamente, a día de hoxe, tanto o nudo de bombeiros como a finalización do Paseo Marín como a reforma do edificio de Facenda en San Francisco son importantes e son fundamentais para Pontevedra. E por iso, independentemente de que en España goberne o Partido Socialista ou quen goberne, nós imos apoiar esta moción porque entendemos que é necesaria para Pontevedra e que o goberno de España ten que solucionar estes problemas nesta cidade o máis axiña posible. Por tanto, aprenda a ser concelleiro desta cidade, a defender os intereses de Pontevedra por enriba desta cidade e a ver se algún día nos sorprende e trae ao pleno algunha moción que lle pida algo á Xunta de Galicia, porque o déficit que ten con Pontevedra é bastante abultado. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente Rivera. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Dixen 28 millóns, xa que sacou o tema, e repito, pregunto usted cantos se tuveron que eliminar que estaban con obras museo. Había dúas partidas, obra museo e reforma museo. Incluso ustedes lle meteron máis cartos. Se sabe que cando se meten modificacións, ou ainda que sexa no original, ao cabo de ano e medio, se no seguinte exercicio, desaparecen. Estuveronse mantendo por riba deses prazos e no exercicio deste ano supoño que desaparecería. Pregunto usted canto foi. Pregunte, que ten o fácil de preguntar a intervención, que ali ten a porta aberta, ten toda a información que incluso eu non teño. Pero, mire, mete cousas de verdad que non sei a que veñen, non? Digo, esta, por exemplo, podemos ir con outras. Pero eu repito, teña cuidado con certos posicionamentos, porque iso, Lores é horrible, Lores é malísimo, todas as desgracias son de Lores, claro, pero resulta que ahora acabo de escoitar a señora Pardo, por exemplo, que o Colexio de Arquitectos é unha grandísima autoridade que non ten ningún interés corporativo, verdad? E que hai que facerlle caso para todo, pero usted na Diputación, non foi usted, pero vamos, como vicepresidente resulta que aprobou o bypass de Mollabao, que o Colexio de Arquitectos, como se sabe, está radicalmente en contra ou fai a mona. Non sei que, pero está en contra. Vale? Ou tamén ten o Conexión Soterrada, que tamén o Colexio de Arquitectos estuvo recollendo sinaturas. E claro, por outro lado, venos con a gran autoridade do Colexio de Arquitectos porque convén. Evidentemente, porque convén. O sea, entonces, non é fácil, eu sei que non é fácil, digo por experiencia, solo lle falta, eu creo que as declaracións que fixe outro día estropeou todo, porque unha cousa constructiva que di, bueno, hai unhas obras que se retrasan, polo tanto, vamos a sacar unha moción no Concello, porque afectan ao Concello indirectamente, porque son Pontevedra, todas esas cousas, pero depois estropea, dicíndolle a Lore, non sei como era, perrito faldero, ou non sei que historias, tamén debe ser un perrito faldero seu. Sí, debe ser con cariño, non? O sea, decir, está claro que lle importa un rábano estas obras, porque sabe por onde vai, que sea. O único que quere é aproveitar para meterse con Lores, o sea, mitifica todos os días. Bueno, en fin, calquera día presenta unha moción aquí neste Concello propoñendo algo, non sei cal, algo extraordinario, entender? Porque se falta Lores, que van a facer? Que faría? Con quen se metería? Como xustificaría todo? Unha desgracia. Agardemos que non falte. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Sí, para terminar, primero agradecer el voto favorable del BNG y lo digo de verdad. Señor Puentes, la semana pasada... Agradecer el voto favorable del BNG. Pues se van a votar a favor. Bien, decía usted que nunca nos posicionamos contra el asunto. Agradecer también al PSOE esto. Si yo anuncié y dije que me gustaría que fuese un voto unánime, al decir que nunca nos metemos con el asunto, el pleno pasado ustedes llevaron una moción del CEIP Unqueira 1 y nosotros votamos a favor para que la Asunta invirtiese. Estoy esperando ya
ya que va usted de independiente y de ser un político con independencia y con rigor, estoy esperando sus declaraciones sobre el pacto de la Diputación de Lugo, porque no las escuché. Estoy seguro que voy a escuchar una crítica acervada a que el BNG, porque del señor Lores que critique ese pacto ya no lo espero, pero usted sí que espero públicamente, ya que lo dice, que critique públicamente y en público ese pacto hecho con un agresor sexual que ustedes echaron del partido. ¿Qué? Bueno, ustedes lo echaron del partido por presunto agresor sexual. Bueno, pues un presunto agresor sexual con el que... Sí, yo entiendo que los defienda, entiendo que defienda usted al presunto agresor sexual, pero ustedes, estoy esperando sus declaraciones sobre ese pacto entre el BNG, PSOE y un presunto agresor sexual para quedarse con la Diputación de Lugo. Estoy esperando y estoy seguro que voy a esperar más tiempo. Lo importante, el Pleno de Pontevedra, gracias a una moción del Partido Popular, aprueba que se solicite información, fechas y datos exactos sobre tres obras del Gobierno de España de Pedro Sánchez que no se están ejecutando en Pontevedra. Por lo tanto, yo creo que es un día de felicidad, creo que es un día bueno para Pontevedra y espero que esta moción unánime de todos los grupos políticos que representamos a los pontevedreses sirva para que esas tres obras se desbloqueen y se lleven adelante, que es lo que queremos todos los pontevedreses. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias a todos. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. Ningún. Abstención. Ninguna. Votos a favor. 24. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 7. Proposición do Grupo Municipal do PSDG para a creación dun novo título de grau universitario en lingua de signos española e galega. Señor secretario, ten a palabra. Sí. Moitas Vai. gracias, señor presidente. A Comisión de Pleno de Benestar Social, Cultura e Iniciación Sociocultural, sesión do 13 de xaneiro de 2026, ditaminou favorablemente a proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a creación dun novo título de grau universitario en lingua de signos española e galega. Cos votos a favor 2 do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e abstención 7, 3 do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 4 concelleiras do Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Hermo Sánchez. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos e todas. Un día triste no que temos que seguir traballando. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE de Pontevedra, seguindo co seu planteamento colaborativo e constructivo, estudou, entre outras moitas cousas, a posibilidade de incorporar a oferta do noso campus titulacións competitivas e atractivas, sempre desde unha postura realista e tras unha ardua investigación. Por elo, traemos unha proposta na que se considere instar a Xunta de Galicia a traballar xunto coa Universidade de Vigo para crear e implantar no campus de Pontevedra o grado universitario de Lingua de Signos Española e Galega, que espero conseguir o voto unánime a favor de todos os grupos. No eido da inclusión, Pontevedra é unha cidade sensible cun tecido asociativo sociosanitario dos máis potentes de Galicia e con equipamentos únicos como o Centro de Recursos Educativos da ONCE ou Xoga, a Organización de Diversidade Sensorial de Galicia, membro da Federación Española de Sordoceguera, que forman e investigan sobre a diversidade sensorial en lingua de signos española e galega, co fin de lograr a plena inclusión deste colectivo, integrando en Galicia por unhas 60.131 persoas, segundo datos da Consellería de Política Social, e o que convirte a diversidade sensorial na segunda discapacidade con máis presenza en Galiza. Neste senso, as asociacións sen ánimo de lucro de Pontevedra referentes a nivel estatal que traballan con persoas sordas, sordocegas e con perda da audición denuncian dende hai tempo o déficit que padecen de intérpretes e intérpretes profesionais de lingua de signos. Desde que en 2014 este deixou de ser un título de formación profesional e pasou a ser un grado universitario, en Galicia se perdeu a única titulación que tiña, a titulación de técnica superior en interpretación e guía interpretación de lingua de signos, titulación que se impartía na cidade da Coruña. A día de hoxe, a única universidade en toda España que ofrece o grado de lingua de signos española é a Universidade Rei Juan Carlos de Madrid.
A distancia é un elemento clave para desincentivar a moitos rapaces e rapazas galegos á hora de elixir formarse como intérpretes e intérpretes e, polo tanto, ao non existir novas promocións no noso país, o déficit destes profesionais é cada vez maior. E, por si fora pouco, o feito de que exista unha soa titulación e fora de Galicia conleva un problema engadido. Todos e todas as profesionais se forman únicamente en lingua de signos española, obviando o coñecemento da lingua de signos galega. A aprobación da Lei 27/2007 do 23 de outubro, pola que se recoñecen as linguas de signos españolas e se regula os medios de apoio á comunicación oral das persoas xordas con discapacidade auditiva e sordocegas, estableceu como a únicas linguas de signos oficiais a española e a catalá, obviando a realidade da lingua de signos galega, desenvolvida ao longo de case un século en torno ao Colexio de Persoas Xordo e Cegas de Santiago de Compostela, que, fundado en 1864, foi o primeiro centro educativo deste tipo en Galicia e o terceiro de España, tralo de Madrid e Barcelona. O feito de concentrar nas súas aulas a persoas sordas de toda Galicia foi configurando as bases da comunidade xordocega galega e dos rasgos identitarios do que hoxe coñecemos como lingua de signos galega. Se os e as intérpretes e intérpretes só se forman en lingua de signos española, esta será a única que empreguen no seu traballo e, polo tanto, as persoas xordas, sordocegas e con perda de audición, en lugar de manexar e coñecer tanto a lingua de signos española como a lingua de signos galega, irán desbotando pouco a pouco a galega, perdéndose a riqueza cultural que sempre supón unha lingua propia e afastando cada vez máis o obxectivo de lograr o recoñecemento de lingua de signos galega, como a lingua oficial exactamente igual que a española e a catalá. Algo no que diversas institucións e colectivos levan décadas investigando e traballando, nomeadamente a Deputación Provincial de Pontevedra e Xoga, Organización de Diversidade Sensorial de Galicia, colaboración que deu lugar no ano 2021 á publicación do Informe Cero, Análise Preliminar para a revitalización da lingua de signos galega. Pontevedra e o seu campus son, pois, o espazo ideal para crear en Galiza o primeiro grao en lingua de signos, evitando ter que marchar fora do noso país para poder formarse neste eido, incentivando así a mocidade a optar por esta titulación en maior medida do que o fai hoxe en día, paliando o déficit alarmante de intérpretes e intérpretes en lingua de signos que sofren tanto as persoas xordas, sordocegas e con perda de audición como os colectivos que traballan con elas e xerando un espazo docente e investigador oficial no que estudar, difundir e potenciar a lingua de signos galega, xunto coa española. Por todo o sinalado anteriormente, o Grupo Municipal PSDG-PSOE no Concello de Pontevedra presenta a seguinte proposta de resolución: que a Corporación Municipal de Pontevedra inste a Xunta de Galicia a traballar xunto coa Universidade de Vigo para crear e implantar no campus de Pontevedra o grao universitario en lingua de signos española e galega. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Hermo. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Moi bons días, outra vez. Moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que estamos diante dunha moción que podería estenderse a súa defensa moito máis do tempo que teño a miña disposición. Así que intentarei ser o máis breve que poida, non repetir os argumentos que xa foron dados na intervención da concelleira Hermo. Partamos da base de que todas as linguas do mundo merecen respeto e coidado e, ademais, as linguas minorizadas exixen medidas de promoción e de discriminación positiva. O pobo galego deulle ao mundo, á humanidade, dúas linguas, a falta de unha. Regalámoslle á humanidade a lingua galega oral e a lingua galega de signos. E ambas as dúas son, a día de hoxe, linguas minorizadas. Polo tanto, ambas, como todas as linguas do mundo, merecen coidado e respeto, pero tamén ambas merecen medidas de promoción e de discriminación positiva.
Por iso que se propoña o estudo científico da lingua galega de signos e a súa promoción, que é ao que pode contribuir que haxa uns estudos universitarios de grau posteriores, pois entra dentro desas medidas de promoción e discriminación positiva que temos necesariamente que apoiar e, polo tanto, manifestamos o noso voto positivo. Ese estudo científico permitiría, por suposto, avanzar nos estudos gramaticais e de sintaxe, de morfoloxía, de semántica da lingua de signos galega e avanzar así, por suposto, na consecución de medidas prácticas como pode ser a dotación de mellores traductores ou traductoras para que poidamos interrelacionarnos entre os propios galegos e galegas, pero tamén, quen sabe, se non permitiría que a lingua galega de signos sexa a primeira do mundo que deixe de ser unha lingua ágrafa, porque ningunha lingua de signos é, a día de hoxe, unha lingua que se poida escribir, xa que os sistemas propostos non triunfaron. Poderíamos ter estudos de lingüística histórica, estudos culturais ou filolóxicos. Saberían vostedes o nome de algún creador de narracións, de poesía, de algunha arte en lingua de signos? Non, porque eses estudos están a día de hoxe sen facer, ou, por suposto, estudos sociolingüísticos que non terían que demostrarnos cal son as medidas de promoción, que hai que tomar medidas de promoción da lingua que é minorizada, sino como aplicar esas medidas á lingua galega de signos para que sexa respetada e utilizada en absolutamente todos os ámbitos en que poida selo. Polo tanto, o noso voto é favorável a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Otero Rodríguez, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Dende o Partido Popular de Pontevedra sabemos que esta iniciativa leva varios anos sendo solicitada polas asociacións representativas desta diversidade sensorial, que teñen traballado activamente para impulsar a súa posta en marcha. Neste tempo mantiveronse reunións con responsables autonómicos en materia universitaria, o que evidencia que se trata dunha demanda coñecida, estruturada e cun percorrido institucional. É fundamental actuar con rigor institucional. A creación e implantación de novos títulos universitarios é unha competencia propia da Universidade de Vigo, neste caso, e do sistema universitario galego. O tratarse dun asunto estrictamente académico. Nin dende o Concello, nin desta corporación municipal podemos decidir que graus se ofertan no noso campus, máis alá de apoiar iniciativas que se consideren positivas para a nosa cidade. Compre lembrar que a Universidade de Vigo xa está a impartir actualmente unha microcredencial en lingua de signos única en Galicia, aberta a calquera persoa interesada. Trátase dunha formación oficial con acreditación europea que ten vocación de continuidade no tempo. Isto significa que a formación en lingua de signos xa está sendo ofertada pola propia Universidade de Vigo, tanto a través desta microcredencial como de outros itinerarios de especialización. Este dato é relevante para contextualizar a moción do Partido Socialista e recoñecer o traballo que se está a facer dentro do ámbito universitario. É importante deixar claro que a decisión final sobre a creación de novos grados, como xa dixen, corresponde exclusivamente ao sistema universitario galego en función de criterios académicos, de viabilidade, demanda social e recursos disponibles. O Concello, como xa dixen, pode apoiar, acompañar e defender, pero non sustituir esas decisións técnicas. Ademais da Universidade de Vigo, a UNED conta tamén con programas e formacións vinculadas á lingua de signos, polo que estamos ante un ámbito no que existen recursos formativos nesta comunidade. Dende o Partido Popular de Pontevedra vamos a apoiar esta moción como mostra de sensibilidade social, compromiso coa inclusión e respaldo ás demandas deste colectivo. Ao tempo que deixamos constancia de que a formación en lingua de signos xa existe na Universidade de Vigo, non como un grado, sino como unha microcredencial. A creación dun grado non depende deste Concello, do Concello de Pontevedra, e que calquera avance debe facerse dende o respeto ás competencias e o rigor académico. Nada máis e moitas grazas. Señora Hermo Sánchez, ten a palabra. En primeiro lugar, agradecer o voto positivo dos dous grupos
por unanimidade, e bo. Evidentemente, desde o noso grupo sabemos de primeira man, xa que tanto o portavoz como a min somos profesorado pertencente a esa universidade, coñecemos de primeira man o noso campus de Pontevedra da Universidade de Vigo, está en constante renovación, grazas ao cal se ten consolidado xa non só como un dos grandes polos de xeración de coñecemento de Galicia, senón tamén como un dos principais motores económicos de desenvolvemento creativo e de atracción de poboación na nosa cidade. Os máis de 4.000 estudantes que cada ano se forman nel son parte activa do tecido social e productivo do noso Concello, como penso que haberá a próxima proposta do voso partido, que vai un pouco tamén nesa liña de promover o tecido social e productivo do Concello. E, polo tanto, que este Concello inste tanto a Universidade como a Xunta a establecer conexións e facelo posible, é importante ter unha instigación desde o propio Concello, porque dá máis oportunidades. E, ademais, estamos vivindo nun momento, e non é arbitrario o traelo hoxe a este pleno, este primeiro pleno do ano, porque vai haber eleccións, hai novos equipos de traballo para propostas novas rectorais, establecer contactos con eles e facer que isto sexa sensible e poder traelo a nosa cidade, porque xa na Universidade de Vigo efectivamente hai unha microtitulación con unha formación fantástica como a que ten as nosas traductoras intérpretes de lingua de signos, pero hai que favorecelo, hai que fomentalo. E desde o Concello o podemos facer. E despois, se se alinean nos astros, fantástico. Pero sempre o que podamos hacer e desde un recurso positivo, sempre se va a poder ofrecer. Por eso, grazas por apoiar a proposta, e hai que instigar a Xunta un poquinho máis, a ver se favorecen tamén a implantación deste novo grau. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Hermo. Se non hai algunha intervención máis, se non hai intervencións máis, sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta ningún, abstención ninguna, votos a favor 24, apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 8, ratificación da súa inclusión por urxencia. Se non hai problema cos portavoces, inclúyese a urxencia. Non hai problema. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á promoción do emprego en Pontevedra. Señor secretario, non ten que o ditamen porque non hai. Por lo tanto, damos a palabra ao señor Juncal, Peñas. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Hoxe traemos a este pleno municipal unha moción que pretende poder dar solucións a que xa é probablemente, xunto ao da vivenda, o gran problema ao que se enfrontan os mozos e mozas da nosa cidade. A xeración de emprego de calidade e moi especialmente de emprego xuvenil foi e será sempre a gran obsesión do Partido Popular de Pontevedra e dende este grupo municipal seguiremos apostando por facer todo o que estea nas nosas mans para mellorar o futuro da nosa mocidade. Un problema que, o sabemos, non é exclusivo da nosa cidade e que ven consecuencia dunha casuística variada, con posibles solucións, moitas delas que exceden incluso do ámbito competencial deste Concello, pero ante que cremos que se poden facer moitísimas cousas máis. E cales son os grandes problemas aos que nos enfrentamos como cidade? Primeiro, unha falta de competitividade total coas cidades do noso entorno. Os mozos e mozas de Pontevedra teñen que irse a traballar fora do noso termo municipal buscando traballos de maior cualificación e mellor remunerados, porque a oferta deste tipo de empregos en Pontevedra é moito menor que a demanda que a nosa mocidade fai dos mesmos. Pontevedra perdeu nos últimos anos, polo tanto, peso específico frente aos seus competidores. Segundo, anula a integración, na nosa opinión, da universidade coa cidade. Vivimos de costas ao campus e aos estudantes e non hai un plan que faga casar a oferta educativa coa oferta laboral, o que fai que, novamente, en moitos casos, todo o talento que formamos en Pontevedra teña que marchar fora da nosa cidade.
Terceiro, unha excesiva dependencia ao noso xuicio do sector servizos e da hostalaría. Segundo datos oficiais, son estes os sectores que sosteñen o ecosistema laboral de Pontevedra e os sectores que acaparan o maior número de contratacións na nosa cidade no último ano 2025. Sectores que, aínda que necesarios, somos todos conscientes da pouca proxección profesional que teñen para os nosos mozos e as condicións moitas veces mellorables na que se atopan os seus traballadores. E cuarto, a falta de seguridade xurídica e económica en Pontevedra. Mentres todo o anterior ocorría, o alcalde de Pontevedra enorgullecíase de colgar o teléfono a grandes empresas que querían instalarse aquí, a vez que emprendía batallas xudiciais e utilizaba o seu altofalante político para atacar as xa instaladas, como se nos sobrase o emprego ou se tivese o dereito para privar a Pontevedra de oportunidades laborais e económicas que nos farían crecer como cidade. Estas actitudes, con toda lógica, fan dubidar o tecido empresarial propio e tamén o alleo, que se pensa moitísimo se o ecosistema da nosa cidade é o idóneo para establecerse con garantías e certezas económicas. Iso sí, pasa só con aquelas empresas que non responde aos seus intereses políticos ou ideolóxicos. E ante esta situación, dende o Grupo Municipal do Partido Popular de Pontevedra queremos ser propositivos e propoñemos diferentes medidas dentro dun plan de actuación para mellorar a empregabilidade e a competitividade da nosa cidade. Intensificar os contactos co Vigo, apostar pola creación dunha nova residencia de estudiantes público-privada no centro da cidade, traer máis facultades e máis grados universitarios ao centro da cidade, un plan de bonificacións ás empresas e autónomos que se instalen no noso municipio e que contraten a mozos menores de 36 anos pensados en Pontevedra, un plan de empregabilidade articulado onde o Concello de Pontevedra a través de empresas locais ou a creación dunha liña de axudas directas aos autónomos e PEMES que contribúan a aliviar os gastos derivados, entre outros, dun aluguer cada día máis caro nesta cidade, das súas cotizacións como autónomos e tamén como incentivo para a contratación naquelas empresas menores de menos de 10 empregados. Unhas axudas que entendemos irían a parar directamente ao peto dos autónomos e empresarios e que contribuirían a mellorar a súa sustentabilidade no tempo, sobre todo nas empresas de recente constitución e naqueles autónomos que están a comenzar o seu proxecto laboral na nosa cidade. Estas son algunhas das nosas iniciativas. Entendemos que poden ser engadidas outras moitas, que se poden consensuar coas diferentes asociacións empresariais e creemos que non hai un motivo obxectivo para poder votar en contra dunha moción que pretende únicamente, sin ideoloxías, favorecer o tecido empresarial e económico da nosa cidade. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Juncal. Señora Blanco Rial, ten a palabra. Sí, moi bo día, señor alcalde, moitas grazas, moi bo día a todos e a todas. Bueno, eu o primeiro xa que teño que decir é empezar polo voto, que va a ser, como ben sabe o señor Juncal, que se yo dice ao principio do pleno, vai a ser en positivo, porque a verdade é que a proposta de acordo fala dun plan ambicioso, non especifique, moi xeral, é verdade que na exposición de motivos hai unha serie de medidas que vamos a matizar agora mesmo, pero sin especificar moito, co cual, como nos parece tamén, como el ben dixo, unha proposición, nunca mellor dito, propositiva, non temos máis que votar a favor, non? Bueno, o primeiro, voto de menos unha cousa nesa proposta de acordo, que me extraña moitísimo, sabendo que acaba de decir o señor Domínguez, que non inste a Xunta de Galicia, que como ben sabe o señor Juncal, é quen de xestionar as políticas activas de empleo, que dependen das comunidades autónomas. Sería bo que tamén instara a Xunta a noso querido e añorado Pablo Fernández, a sazón secretario xeral de Emprego, para que fixera tamén máis polo emprego na cidade, non? Sería bo, eu penso que remataría millor a moción, sobre todo despois do que dixo o señor Domínguez, que el sempre mira polos pontevedreses e pontevedresas sen importarlle darlle no ollo ao señor Rueda. Dito isto, vamos por partes cos medidas que di na exposición de motivos. Por unha parte, fala de que se aposte, deixeme ler aquí, intensificar os contactos coa Universidade de Vigo. Bueno, eu, cando era Concelleira de Emprego no ano 2021, é verdade que era promoción económica, emprego, entre outras, pero tamén universidade. Era moi fácil os contactos coa universidade entre promoción económica, emprego e universidade. Facíamos moito traballo e había un convenio que se firmou no 2021, 2022 e 2023 e que creo que sigue vixente, o dirá despois a Concelleira de Emprego, para o desenvolvemento de actividades nos ámbitos de cultura, educación, deporte, medio ambiente e novas tecnoloxías. Eu
se deu durante todos estes anos de mandato do 19-23, sobre todo despois da pandemia, e seguimos a traballar coa Universidade de Vigo en eventos que coñece vostedes, que ademais ten o apoio non solamente da Universidade de Vigo e do Concello de Pontevedra, sino de todas as administracións, incluso apoio privado, como son o evento que ten que ver co emprendemento, que é o Pontap Store, non? E ademais se fai tamén coa Universidade de Vigo, algo que tamén sabe vostede, que é o Observatorio Urbano, por certo, con datos que son sempre moi criticados polo señor Domínguez e que non teñen nada que ver cos datos de emprego que acaba de dar vostede nesta exposición de motivo, pero bueno, ese é outro tema. En canto ao plan de empregabilidade, hai un plan específico no Concello que ten que saber, señor Juncal, que é o programa ILES, que é Programa de Iniciativa Local de Emprego. Mais alá de información sobre oferta de emprego, que sabe que existe na página web, é verdade que nos despois da pandemia fixemos, aí sí que dimos o todo para facer non convenios, pero sí apoio de diversas empresas de formación da cidade para facer moitísimos cursos de formación que daban ademais un certificado de capacitación para ingresar no mercado laboral. Así se fixo con cursos como limpeza hospitalaria, limpeza de alojamentos turísticos, moitos deles, por certo, con prácticas tamén en empresas tamén da cidade, non? E moitas tiveron, desembocaron precisamente que enseguida que acababan o curso pois houbera esa posibilidade de oferta laboral, non? Nos estamos de acordo que tamén o di nas súas medidas cunha residencia universitaria, claro, pero sen desmantelar a sanidade pública. Nos metemos no marzo de 2024, tengo aquí apuntado, unha moción dando un edificio para facer residencias para facer residencia universitaria ou antigo, así lo dimos como exemplo. Vostedes votaron en contra. Entón, non sei, si votaron en contra seguro, señor Juncal, porque vino antes de entrar no pleno. Chan industrial. Bueno, non fai falta ser Premio Nobel de Economía para saber que a maior ampliación de chan industrial, maior establecemento de empresas na cidade, como acaba de decir tamén vostede, maior empleo. De novo, volvimos a fai pouco, en novembro, creo. Non, outubro, perdón, teño aquí apuntado, en outubro. Unha moción sobre chan industrial, despois das nosas conversacións con Zona Franca, que por fin reuníronse co alcalde, unha iniciativa absolutamente socialista sobre o tema do chan industrial que, de novo, o Partido Popular votou en contra. Entón, é un pouco incoherente con esta moción, non? Mais alá de que lle tirei moi pouco das orellas hoxe, porque non teño un día así moi bon, e que, insisto, voto de menos que se fale da Xunta e que se inste a Xunta a que faga máis, imos votar a favor desta moción. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Blanco. Señora Gulías Torreiro, ten a palabra. Moi bo día a todas. Grazas, señor alcalde. Señor Juncal, voulle dicir que tivemos certas dúbidas dentro do grupo sobre o posicionamento desta moción. E digo yo porque, falaba hoxe o señor Mosquera nunha intervención magistral, César, permíteme que cho diga, desa dualidade, non? Que fai gala o Partido Popular, especialmente o Partido Popular local. E é certo, non? Porque a súa exposición de motivos o que amosa é unha cidade devastada. Unha cidade sin oportunidade, negra, gris, marengo, oscura, toda a variedade, non? E, por outro lado, eu pensaba que tampouco me extraña, porque a medida que se acerca a cita electoral, o PP saca todos os seus hits para corear, xa tivemos o do Pexón e hoxe ven Pontevedra, Ciudad del Paro, como todas e todos sabemos. Fíxese así, na exposición de motivos é unha mostra de unha cidade realmente desbastada e sin futuro que se atreve a falar do tema da precariedade no sector servicios, dando, por suposto, dúas cuestións, que as cidades industrializadas non están precarizadas, vexase o caso de Ferrol, verdad, que ten uns indicadores económicos fabulosos, ou que solo a precarización se debe ao sector servizos. Creo que hai algunha fábrica que vostedes defenden que tamén teñen algún problema coa precarización salarial. Creo, non sei se lle sona. E incluso falan como se o goberno local tivera algún papel sobre esta cuestión, que, como vostede sabe, pois é un papel, como recoñecía na propia moción, moi residual.
Pero fíxese que eu creo que vostede o que quere que lle votemos a favor, porque senón non faría a proposta de resolución que vostede fai. E eu agradezo. Agradezo porque nos pensamos que esta cidade ten futuro e nos pensamos que nesta cidade quedan moitas cousas que facer, quedannos moitas cousas por facer. Pensámolo nós e tamén o pensa o Banco Mundial. Compañeiras, compañeiros do BNG que nos iba a dicir que o Banco Mundial non sabía da moción de Juncal e nos iba a invitar aí cando se enteren que o señor Domínguez nos chamaba trotskistas, que non lle imos a ter en conta, señor Domínguez, aínda. Pero bueno, como dicía, creemos que temos aínda moitas cousas por facer e algunhas estamos facendo. Eu non vou a volver a repetir as medidas do Plan de Impulso ao Comercio Local, Hostelería e demais que falei ao pleno pasado, se non me equivoco. Nin lle vou a dicir, nin lle vou a falar sobre a estrategia de captación de grandes eventos para a desestacionalización do turismo. E podemos afirmar, e estou segura que vostedes todas saben, que ter a reserva hoteleira en Pontevedra no penúltimo fin de semana de xaneiro a máis do 90% é algo moi, moi complicado. Tampouco lle vou a falar das obras que estamos rematando para poñer en marcha a primeira aceleradora de economía social do Concello de Pontevedra. Tampouco lle vou a falar dos contactos que estamos tendo con Zona Franca para tratar de fixar poboación estudiantil vinculada a iniciativas empresariais co traballo tamén de Zona Franca, como ben sinalou a concelleira Blanco Rial. E tampouco lle vou a falar do impulso necesario á ampliación do polígono do Campiño que estamos impulsando coa Xunta de Galiza, porque supoñemos que tamén son coñecedores. Estas son algunhas propostas da nosa estrategia. Podería eu falar, vostede dixo aquí unha cousa como que queremos votar as empresas de Pontevedra, outro gran hit do Partido Popular, e é graciosísimo, porque, como ben saben, as empresas o que fan é de fuxir das realidades que vostede expresou na súa exposición de motivos, verdade, e pasa por alto que Decathlon, Gis, Leroy Merlin se van a instalar en Pontevedra porque o que queren estas empresas é perder pasta. Veñen a Pontevedra a perder pasta porque aquí non hai futuro nin hai nada. Así que, señor Juncal, ímoslle a votar a favor de esta moción por esta coincidencia que eu lle advertín, pero sobre todo polo traballo que vostede debeu pasar para convencer o seu grupo de que evitase ese catastrofismo preelectoral e puidésemos entre todas acordar algo que puidese ser de verdade ventaxoso para o Concello de Pontevedra. E por último, dicirlle que non é que, supoño que na segunda réplica terá vostede algún dato co que sustentar as súas afirmacións, algún dato obxectivo, porque dicía a señora Blanco que non entendía os seus datos e creo, se non recordo mal, que na súa intervención non fixo mención a ningún dos datos e na exposición de motivos non hai ningún solo dato obxectivo que contraste esa realidade que vostede expuxo. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Agunías. Señor Juncal Peñas, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Primeiro, por orde, agradecer ao Partido Socialista o voto favorable. Que non lle quepa a menor dúbida nin ao Partido Socialista, nin ao Bloque Nacionalista Galego, nin a todos os pontevedreses que este grupo municipal vai ser todo exixente que poida ser co novo secretario xeral para o emprego, pero estou, ademais, máis convencido todavía de que é o propio secretario xeral do emprego, o señor Pablo Fernández, que foi concelleiro deste grupo municipal e deste concello, o que é o máis exixente consigo mismo posible, porque é unha persona que é de Pontevedra, que coñece perfectamente o ecosistema laboral e económico de Pontevedra, que se preocupa moitísimo día a día porque ese ecosistema salga a flote e mellore día a día. Como aquí eu non viña de verdad nin a discutir, nin falar de demasiadas cousas, tampouco, como decía a señora Gulías, a facer un escenario apocalíptico. Isto non se trata de grandes hits electorais. Agora, eu o celebro de verdad, señora Gulías, parabenízanse vostedes porque vai vir Decathlon e vai vir Leroy Merlin a Pontevedra, pero es que fai menos dunha década o señor Lores sacaba peito porque non lle collía o teléfono a IKEA. Eu alégrome do cambio
de postura ideolóxica e política do señor Lores e do Bloque Nacionalista Galego. De verdade, benvidos. Benvidos a abrazar a que se veñan aquí grandes empresas a Pontevedra e que se poidan xerar, como se van a xerar, máis de 200 empregos según lín outro día na prensa. É unha pena porque esos empregos se podían haber creado, podían terse creado fai 10 anos e non agora, pero bueno, benvidos sean sempre eses empregos. Dito cual, eu, porque xa que vai ser aprobada por unanimidade esta moción, non vou entrar en demasiadas polémicas. Agradezo, de verdad, aos dous grupos municipais, o Grupo de Goberno e o Grupo do Partido Socialista, o seu voto favorable. Agardo que isto se quede moito máis, non se quede só neste pleno municipal e que podamos entre todos seguir traballando por algo que queren todos os pontevedreses e calquera que pise a rúa. Eu sei que a señora Blanco e a señora Gulía son personas que están na rúa en moitísimas ocasións e que falan con moitísima xente e o saben perfectamente da dificultade que teñen os mozos e mozas para poder ter un futuro económico e laboral en Pontevedra, das dificultades que temos os mozos e mozas de Pontevedra para poder atopar un traballo que realmente estea remunerado e teña unhas condicións acordes á formación que teñen e ao talento que teñen a meirande parte dos nosos mozos. Estou absolutamente convencidos de que estamos de acordo no esencial, non? E o esencial é, como dicía a señora Gulías, que todos queremos que a Pontevedra do futuro siga crecendo, que crezca tamén o emprego e que crezca económicamente. Máis nada, moitas gracias. Pequeniña, eu tampouco como o señor Juncal viña aquí a polemizar, faltaría máis, non? Pero me gustou moito esa exixencia, aparte si me consta as palabras sobre o secretario xeral Pablo Fernández e boa parte ou boa medida eu tamén as comparto, pero aparte de ser exixentes co secretario xeral, tamén podía ser vostede un poquinho exixente co vicepresidente da Diputación, non? Porque revisando o que lle queda facer a Diputación de Pontevedra neste campo, aínda ten marxe de millora, Moitas grazas, señora Gulía, señor Juncal. Brevemente. Moi brevemente, señor alcalde, señora Gulías, non se preocupe que de portas para dentro somos todos e xente que podemos, tanto coa Diputación de Pontevedra como co seu presidente, tamén co vicepresidente primeiro, que creo que está facendo un traballo magnífico e que, ademais, a partir do ano 2027 estou convencido de que vai dar a Pontevedra o futuro que merece. Máis nada, moitas gracias. Sometemos o punto a votación. Votos a favor, en contra da proposta do Partido Popular, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 24. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte, que son mocións urxentes, que xa eran as anteriores. E o control e seguimento do goberno local, coñecemento de resolucións e decretos. Algúnha intervención? Non hai intervencións. Apartado número 10, preguntas. Algúnha intervención? Unha pregunta, señora Juncal, señor Fariña. Quen sacou? Quen levantou a mão? Señora Juncal. Perdón, que estaba ao lado de Juncal. Me liei. Señora Junco, ten a palabra. Buenos días a todos. Hace casi ya 3 años que se aprobó por unanimidad la vivienda o la puesta en marcha de una vivienda de acogida para mujeres víctimas de violencia de género y todavía no estamos en ella. La última vez que tuvimos noticias fue hace 6 meses de la señora Gulías y dijo que estaban examinando, estaban examinando las características técnicas del inmueble para analizar reformas. Me gustaría saber, pues ya han pasado 6 meses, en qué situación se encuentra actualmente. Muchas gracias. Propoño informar na Comisión de Benestar, se lle parece ben a señora concelleira, e ali pois darlle conta máis minuciosamente ou máis detidamente deste asunto. Bo día a todas e a todos. Últimamente estou me acostumando a pechar os plenos, parece. Nada, é unha pequena pregunta para a concelleira delegada de Deportes.
Vimos con preocupación este fin de semana a situación que está a atravesar o Club de Patinaxe Artística Rodeiras, o ser, bueno, o titular de prensa desafiuzado, bueno, como teña que ser. Cal é a situación exacta deste clube? Porque realmente, si é verdade que ao facer as obras en Monteporreiro non teñen sitio para facer os seus adestramentos. Que medidas se pretenden facer en caso de que non se teña en conta facer o rogo de que se teña en conta que 55 rapaces e rapazas da nosa cidade vai quedar sin un sitio onde entrenar. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra a señora Gulías. Sí, moitas grazas. Reunímonos dúas veces reuníme neste caso dúas veces coa responsável deste clube, tres, unha inicio de mandato e dúas agora que finalmente se van a iniciar as obras do pabillón de Monteporreiro. É inevitable que cando hai obras, non só este clube, senón todos os clubes que están adestrando neste equipamento, pois teñan que buscar outras solucións. No caso deste clube, hai dúas problemáticas que impiden que poidamos traballar ou poder facilitar un sitio. Primeiro, é a especificidade do pavimento no que necesitan adestrar. A maior parte dos pabillóns non reúnen as condicións axeitadas para a práctica deste deporte. E o segundo é a ocupación dos pabillóns de Pontevedra. Polo tanto, para introducir unha nova variable, teríamos que quitarlle horas a outro clube que tamén necesita esta a cuestión. Incluso nesa última reunión me ofrecín para mediar entre outros concellos que podían ter pois algunha marxe para que seguisen adestrando e incluso falamos de a posibilidade de ver algunha nave ou demais onde puideran realizar esa actividade deportiva, pero infelizmente é bastante complicado e complexo e estou segura que todos os grupos aquí representados o que queremos é facer as obras do pabillón de Monteporreiro tan axiña como sexa posible para que os clubes recobren a súa actividade ordinaria. Ben, pois moitas grazas, señora. Rogo ou pregunta? Rogo. Empezou, rogo. Señor Rei, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Estamos achegando noticias de varias entidades da cidade que ainda non teñen, non se lle pagou a subvención nominativa do ano 25, entón rogaríamos que se axilice o pago a estas entidades e que se tomen medidas oportunas para que non volva a pasar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor alcalde. Eu vou ser un pouco repetitivo porque quería facelo en forma de rogo, xa se adelantou o señor Fariña en tanto a situación do club Rodeiras e nada, rogar primeiro que se teña en conta a súa situación, porque é verdad que non é fácil a mitad de tempada poder colocalas noutra instalación deportivas, porque iso evidentemente vai afectar o desenvolvemento de outros clubes deportivos, pero quizái sí que se poida ter en conta ou sentar aos clubes deportivos que faga falta para que poidan entender que o que para min pode ser un trastoque nos meus horarios, para outro club deportivo é literalmente parar a súa actividade. E despois, en relación ao pabillón de Monteporreiro, non vou ser repetitivo, pero creo que coa resposta que deu antes a señora Gulías queda claro que temos un problema de espazo, é unha evidencia, e que non podemos, me gustaría que volvésemos, rogaría yo a señora concelleira de Deportes, a ese plan de usos do pabillón de Monteporreiro para poder facelo compatible con máis disciplinas deportivas. Máis nada, moitas gracias. A sesión